Bo día a todos e todas, benvidos e benvidas a este pleno extraordinario no que trataremos 4 expedientes. Bueno, pois comenzamos por primeiro, evidentemente, como non pode ser de outro xeito, que é o expediente 3543, que é a modificación do regulamento sobre a prestación de servizos na modalidade de teletraballo. Ten a palabra o concelleiro de Persoal. Ten 5 minutos. Bo día. Non me van facer falta tanto tempo para explicalo. A modificación que se trae aquí do reglamento de teletraballo simplemente é unha adaptación aos tempos que corremos dun reglamento que nace nun período de pandemia e que ahora mismo ten algunhas disfuncións que queremos corregir con esta modificación. As fundamentales é limitar o tempo de prestación dos servicios en teletraballo a 8 días nun período de 4 semanas. Poden ser semanas de 3 días, pero no período de 4 semanas simplemente se poden disfrutar de teletraballo 8 días. E a outra modificación un pouco sustancial é a de prestación de equipos por parte do Concello ou medios técnicos. O persoal que queira prestar servicios en teletraballo ten que dispoñer dos medios técnicos propios para esta función. Por o demais, sigue sendo prácticamente igual. Decir que sí, que decaen todas as concesións de teletraballo que ahora mismo están en vigor e hai que volver a facer a petición delas nun plazo de 30 días. Son as cousas máis fundamentales e simplemente eu quedo aberto a contestar as preguntas que vostedes me poidan facer. Gracias. Moitas grazas. Moitas grazas. Don Ramón Padrón, ten vostede a palabra. Bo día a todas e a todos, moitas gracias, pero intervenemos nunha segunda intervención. Moitas gracias. Grazas. Don Serafín Núñez. Bos días a todas e a todos. Bueno, pois, desde o BNG, en primeiro lugar, temos que, cuestionar a realización e que hoxe, estemos de novo aquí nun pleno extraordinario, en horario de mañá, e dicir que hai, non sei, 10, 12 días, pois o día 6, pois, en cuestión de contar, estuvemos aquí nun pleno ordinario do mes de outubro, onde o equipo de goberno non trae un punto, e que non traían ni uno, pois se traen 5. Me parece un pouco absurdo, ou venceron os plazos e teñan que vir agora con isto, pero, dicir, ven os plenos ordinarios e os plenos ordinarios teñen cometidos porque a oposición traemos aquí mocións e traemos aquí cuestións para darlle forma aos plenos ordinarios. E hoxe vimos aquí con estes 5 puntos no pleno extraordinario. Correcto. Bueno, en primeiro lugar, desde o BNG temos que dicir que, nós somos efectivamente os primeiros na defensa das condicións laborais dos traballadores e traballadoras desta casa e de cualquier posto de traballo, sexa nunha institución pública ou privada. Eso que quede claro. Pero sí queremos tamén matizar que esta cuestión que nos ocupa do teletraballo non se considera un dereito laboral. Eso que quede claro, é dicir, porque aquí parece que todo o que parece que nos interesa metémoslo saco para nós. É dicir, non é un dereito laboral o tema de teletraballar, vale? Puidéramos entender que como conciliación familiar, un pai ou unha nai que ten un cativo dun ano, 2 anos e que necesita unha atención para ese cativo, que se lle pudera conceder nunha condición excepcional, nunha situación excepcional como pudera ser esa, pois o tema do teletraballo. Pero nunhas condicións moi específicas, non así en aberto para todos e todas, non, para todos e todas tampouco, pero bueno. En todo caso, nós concordamos que esta situación do teletraballo, que se deu con certeza necesariamente durante a COVID, tiña sentido naquele momento. Vale, todos entendemos que no 2021, cando non podíamos xuntarnos nunha sala, cando tiñamos que andar con bozais, con máscaras, cando tiñamos que andar tal, pois era normal manter situacións como esta para que, digamos, tamén as administracións públicas e, en definitiva, a sociedade continuara no día a día con un traballo de mínimos, pero que continuara con un traballo. Iso era normal en ese momento. Pero, señoras do goberno, morto can, acabou a raiva. Pasado o COVID, non hai teletraballo. O noso criterio. Pode vostedes vexo que non, vexo que é outra cuestión. Collen aquelo que foi excepcional durante o 2021 e convírteno en norma, cando a noso criterio xa non é preciso. É un pouco o mundo ao revés, por decir así.
Non poñen o mesmo empeño en pôr en marcha, por exemplo, un sistema de fichaxe en cada centro, en cada servicio de traballo. Bueno, aquí a respecto desa cuestión habría moito que decir. Cumplense as 30 horas, si acaso. Por que non se vai a ese cumprimento das 37 horas e media ou 35, como están propondo no Congreso dos Diputados as forzas progresistas deste país, nomeadamente o BNG? Ten que rematar, don Sergio. Pero non, en eso non invirten os tempos. Remato na segunda intervención, grazas. Gracias a vostede. Ten a palabra o voceira do Partido Popular. Ola, moi bons días a todos e a todas. Bueno, en resumo, estamos en un acordo dunha modificación de proposta da regularización de teletraballo, inda que creemos que podería actualizarse se gran parte dos actores estuveran de acordo, pero incluso nas 3 mesas sindicais que se celebraron, pois, bueno, tocaron ese punto e non foi así. Entonces, nós estamos en desacordo co actual modificación. Primeiro, non creemos que sexa un acerto, un recorte de posibilidades laborales dos traballadores, é dicir, pasar de 12 días mensuais ou, bueno, cada 4 semanas a solo 8, e limitar en exceso os tipos de postos de traballo que o poden solicitar. En exceso porque, bueno, hai unhas partes que explican que bueno, de atención ao público ou de registro que casi en todos os postos do Concello, bueno, na gran maioría, pois pódense levar a cabo. Pero sempre habría que non fixera, non? Entonces, os tempos están a mudar. É dicir, sí, no seu día, pois acelerados por o COVID, exactamente, pero, bueno, tamén por a tecnoloxía. Incluso vexase que hai unha nova funcionalidade do padrón municipal que se pode tramitar desde a páxina web, por exemplo. No anterior reglamento, según os representantes dos traballadores, estaba establecida unha comisión de seguimento que nunca foi convocada. En este novo, Cecais paso mesmo. Entonces, non sei, a ver se pode solucionar. Non creemos convinte que entre compañeiros aplicar unha desestimación das solicitudes por silencio administrativo transcurrido un mes significa eso, a negativa. É dicir, ese tema ao mellor tamén se podría revisar. Creemos convinte ter un repositorio incluso de equipos informáticos portátiles para prestar nestes casos, e incluso en outros eventos, e incluso, pois, por temas de averías de algún equipo, bueno, pois ter un plan B. É dicir, que se podría ter un repositorio, ahora que estamos a punto de casi ser necesario cambiar moitos dos PCs do Concello, pois intentar reutilizar algún, e, bueno, ver algunha solución que sempre habería. Ao mesmo tempo, parecenos inadmisible que o señor Morgade incluso expresase verbalmente nunha mesa sindical o pasado mes de xullo que, na súa opinión, que si que por el fora non existiría o teletraballo no Concello de Barbadás. Eu creo que ao mellor por si podría ser unha forma distinta de traballar e tamén se fai falta, pois, moitas veces facer cousas sin estar presente, é dicir, neste Concello hai moitos traballos por detrás, para darlle para diante expedientes que cada vez son máis complexos, pois non se necesita quizá incluso estar aquí no posto de traballo. Tamén explica o señor Morgade. Ten que ir rematando, por favor. Bueno, na segunda parte sigo explicando un poquinho máis. Gracias. Señor Morgade, ten vostede a palabra. Bueno, isto é un mundo ao revés. Por unha parte, un partido que se entende progresista planteando a eliminación do teletraballo. E, por outra parte, o partido que a nivel nacional máis masacra os dereitos dos traballadores defendendo aquí algo que realmente, si ten razón o señor Sarín, non é un dereito laboral, é un privilegio, pero que os partidos progresistas o están defendendo. Tendrán que falar vostedes co señor Garamendi a ver si en todas as empresas que controlan permiten esa libertad de teletraballo, digo eu, porque, de verdad, estamos tratando de regular o teletraballo e precisamente o facemos porque estamos vendo que hai servicios, que hai días que non hai ningunha persona. E iso non pode pasar
nunha administración pública. E sí, se por min fora, e o digo aquí no pleno, para que quede grabado, non existiría o teletraballo. Sería totalmente presencial. Pero como son respetuoso dos dereitos, entendo que hai un dereito adquirido, ainda que non sea un dereito laboral, señor Sarín, vámoslo a modificar. E tamén lles digo que a partir de agora sí se vai a facer un control exhaustivo das prestacións do servicio de teletraballo. E o de que me comenta o señor Ramón de prestar equipos, precisamente unha das modificacións sustanciales que ten este reglamento é o contrario, que o que queira ter a posibilidade de teletraballar entendido como un privilexio ten que poñer os seus equipos a disposición do Concello. E se en un momento dado se lle avería o equipo, pois ven ao seu puesto de traballo e o presta presencialmente. Punto. Aquí parece despois gloria. Vale? Creo que quedou explicado claramente. Moitas grazas. Don Ramón, si quere intervir. Sí, moitas gracias. Bueno, o que dixo vostede moi ben, o mundo ao revés. Esperemos que non cheguen o Partido Popular con esas ideas ao Concello, porque entonces como vai ir esta administración? Vamos a ver, o teletraballo ten que ser algo excepcional, totalmente excepcional. Hai que ter sentido común. Vivimos un concello que é de 12.000 habitantes. Non estamos en Madrid nin en Barcelona, onde unha persoa para chegar aos seus postos de traballo necesita uns tempos que ao mellor pois redundan en un menor servicio que prestan no seu traballo. Aquí as persoas, salvo casos excepcionais, pois residen cerca do centro de traballo e é moi importante que estean nos seus postos de traballo, como acaba de dicir o concelleiro de área. Hai servicios en que hai días que ao mellor non hai ninguén. E, polo tanto, para os equipos de goberno que existan no Concello é moi importante que o funcionario este no seu posto de traballo, sobre todo sendo un Concello como somos. Polo tanto, parecenos ben que se avance en que o teletraballo pois quede reducido a certos aspectos excepcionais e os sindicatos teñen que miralo con sentido común e teñen que pensar como funciona a empresa privada. Xa sabemos que nunca se vai a parecer nada a empresa privada á empresa pública. A realidade é esa. Pero que non pode haber unhas diferencias abismales como hai hoxe en día. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Don Daniel, quedalle 1 minuto e medio, escaso. Graciñas, señor alcalde, bons días a todas e a todos. A mí tamén non me deixa de sorprender o que nos acaba de sorprender a todas e a todos neste plenario, é dicir, o BNG intentando recortar dereitos adquiridos porque non son dereitos estipulados na legislación, pero como ben dixo o concelleiro Morgade, ademais que algo de idea de dereito laboral ten, son precisamente dereitos adquiridos por usos e costumes. Por outra parte, o Partido Popular defendendo o aumento das horas de teletraballo, porque a min semella, son traballador desta casa, como saben vostedes, eu son funcionario en excedencia desta casa, levo moitos anos traballando aquí, e cando deixe de ser concelleiro volverei ao meu posto. Entón, teño un coñecemento bastante amplo do que é o funcionamento desta casa a nivel laboral. E sempre me deu a impresión de que o Partido Popular non escoita a todas e a todos por igual. Igual, isto que está dicindo o portavoz do Partido Popular hoxe, pois responde a peticiones concretas. Peticiones concretas. Nas mesas de negociación, que é un dereito laboral, por certo, señor Sarín, as mesas de negociación son as que son ese órgano ao que se levan estas cuestións. E precisamente, se non me equivoco, señor Morgade, foi aprobado en mesa sindical este regulamento. Ten que rematar. Vale, gracias. Gracias a vostede. Don Serafín, está no seu turno de palabra. Bueno, continuo a decir que en definitiva entendemos tamén que é un agravio comparativo porque o artigo 3.2 establece pois unha serie de postos onde non vai ser pois posible solicitar ese teletraballo. Tamén entendemos que efectivamente é correcto. O rexistro, policía local, o personal condutor, lógicamente non ten sentido. Pero ninguén debera ter hoxe
esa prestación. Falan de dereitos adquiridos. Dice o portavoz de Democracia Nesana. Non son dereitos adquiridos, son cuestións excepcionais da COVID que vostedes regulan para mantela para sempre. Porque lles interesa, pola razón que sexa. Pero o señor Morgade, por exemplo, di que si fora por él está en contra, pero sin embargo manifestas a favor de defendela hoxe aquí e de tentar aprobala. Nunha acta dos sindicatos, das reunións sindicais, dice o señor Morgade: explica o teletraballo estableceuse como unha situación excepcional. Correcto, que foi a pandemia e despois das mesmas moitas administracións suspenderon o teletraballo, ata aí de acordo co BNG, e considera convinte que se volvan a conceder as peticións de teletraballo e que o grupo de goberno ten constancia de que hai traballadores que utilizan para outros fins. É dicir, vostedes nos din que teñen constancia de que o teletraballo sirve para el escaqueo, en definitiva, porque o están dicindo aquí, pono aquí neste papel, e, sin embargo, queren seguir normalizando. Queren seguir póndollo como unha norma, seguir regulándollo, cando o que tiñan que facer era anulalo. Señor Morgade, vostede o di aquí, e o acaba de decir tamén nesta sesión plenaria. Difícil control desta cuestión. Mire, o representante da CIGA, tamén noutra das reunións sindicais, di que a situación supón un recorte de dereitos dun regulamento que se aprobou nunha situación excepcional COVID, volvemos ao mesmo, que xa non existe, e que recollía a existencia dunha comisión de regulamento que non se fai, comisión de seguimento que non se fai, que dixo tamén algún portavoz dos outros grupos. Ese é o motivo por o que vota en contra este representante do Sindicato Nacionalista nesta reunión sindical. Pois, a ver, está claro, se a comisión de seguimento non funcionou, vai funcionar agora? Non sei. Eu, desde logo, non o vexo. Que van facer un control exhaustivo, de que... É dicir, fala o portavoz do Partido Galego, fala da excepcionalidade. A excepcionalidade acaba de defender o BNG aquí con cuestións moi concretiñas do que pudera ser unha excepción para manter o teletraballo. Non en aberto. Non que valga para todo. Como un caixón desastre que é o que pasa aquí. É dicir, si 8 peticións ao cabo do mes, pero cualquier día... É dicir, cando efectivamente en este pasado acaban de constatar vostedes aquí mesmo de que había servizos sin traballadores. E isto é o que queren para este concello. Un servicio pechado. Vostedes salgan agora fora, vayan a unha parroquia e explíquenlle a xente que pechamos os servicios para que haxa teletraballo. Ten que rematar que xa se entendeu. E veríamos tamén o que opina a cidadanía respecto a este tipo de cuestión. Gracias. Moitas grazas, don Serafín. Ten a palabra don Ramón. Bueno, efectivamente, o señor Garabendi, por certo, é presidente da CEO, entonces, claro, na empresa privada sí que hai moitas empresas que están teletraballando, incluso, o mellor, casi hasta o 100% dos seus empregados. Porque hai moitísimos medios que se poden aplicar para controlar que se este traballando e que salgan as cousas adiante. Por webcam, simplemente hai moitas formas, non, que se pode facer. Eu estuve presente en algún centro de traballo onde a gran maioría do persoal estaba teletraballando e o traballo iba para diante. Hai que darse de conta que ahora mismo pódese registrar moita documentación teletraballando. Vostede creo que decía que era difícil, pero non, porque hoxe xa as empresas están obrigadas a presentar a documentación por a plataforma, ca súa firma digital ou online. Os particulares cada vez están usando máis ese servicio tamén. E creemos que aí, por exemplo, pódese avanzar moito, teletraballando sin problema, si se cumplen os horarios, efectivamente, se controlan, como dice o compañeiro do BNG. É dicir, se está controlado un pouco o que se fai, como se fai, e incluso se aplica realmente a normativa aprobada daquelas da COVID, na que creo que sí que había un control de unhas condicións especiales para conceder o teletraballo, de cumplir certo ratio de xente que teña teletraballo ou non, de varios días seguidos que non se podía teletraballar. Bueno, efectivamente, eso, pois igual habría que actualizalo e melloralo, pero eu creo que non coartar tanto
esa posibilidade e, sobre todo, non poñer as costas, é dicir, non poñernos de costas a todos os avances tecnolóxicos que existen para controlar este método novo de traballo, que non podemos estar en contra dil, me parece a min. Bueno, pois, en principio, nada máis. Moitas grazas. Señor Morgade, ten vostede un minuto. Sí, máis que suficiente. Aclarar dúas puntualizacións, porque igual confundimos negociar con acordar. E a obligación da patronal, neste caso, que sería o grupo de goberno, é traer unha mesa sindical os acordos que pretende implantar, pero non está obligado a chegar a un acordo co representante dos traballadores. Prueba delo é que houve 3 mesas sindicales e non alcanzamos un acordo. Pero isto traise aquí precisamente co ánimo de controlar realmente como se fai a prestación de teletraballo e de minimizar a súa presencia dentro do ámbito laboral para que haxa traballadores aquí presentes atendendo os servicios. E pretendemos que o teletraballo sea a excepcionalidade, non a generalidade, porque entonces cando un veciño viñera por aquí a facer unha gestión e non houbera ningún funcionario que atendese, non sei que iba a pensar. Ten que rematar. Pensen neso. En primeiro lugar, voulle dar explicacións ao señor vocero do Bloque Nacionalista sobre a convocatoria deste pleno. Non as teña que dar, pero voullas dar. Mire, os plenos ordinarios teñen que celebrarse conforme o que marca o Regulamento Orgánico Municipal. Sin embargo, hai outras cuestións, como son as que traemos hoxe, probablemente, o mellor non esta, pero sí que hai outras de xundia na orde do día, que precisan dunha aprobación inicial, que precisan dunha exposición pública, que precisan, se dir o caso de alegacións, e, polo tanto, neste caso hai 30 días hábiles de exposición pública. Polo tanto, o tempo compre. Pero, ademais de eso, hai outras circunstancias. Vostede, si imprimiu, viu ou estudiou toda a documentación que se aporta para algún dos puntos, verá que é un tema arduo, complexo, delicado, que precisou de moito traballo por parte dos técnicos e das técnicas municipais. Non só de aquí de Barbadás, sino tamén de Ourense. E, polo tanto, non podemos andar presionando a eses traballadores e traballadoras a efectos de que coincida esa documentación ca data do pleno ordinario deste Concello. Foi un traballo moi duro do que pode dar fe calquera dos traballadores e traballadoras deste Concello e, polo tanto, creo que facer esa afirmación sobra un pouquiño. Pero, bueno, cada un alá coa súa forma de pensar e de transmitir. Don Ramón Lloves, vostede di, sempre haberá quen o fixera. Vostede dáse conta de que hai departamentos en que só hai 2 persoas? Dáse conta deso? Dixo esa frase literal. Sempre haberá quen o fixera. Pois mire, non sempre haberá quen o fixera, porque pode darse a circunstancia de que haxa baixas, de que haxa vacacións. Non sei se pensou neso. Mire, como ben dixo don Serafín Núñez, neste caso, si que encordo, non é un dereito. Como ben dixo Morgade, é a consolidación dun dereito no tempo. Creo que estamos no camiño correcto desde o momento en que tanto vostedes como o Bloque Nacionalista non concordan con isto. Creo que o máis normal é estar no punto medio da mesura. Hai outra incoherencia, don Serafín Núñez, co seu propio sindicato. Leu vostede que a CIGA di que é un recorte de dereitos. Bueno, pois se é un recorte de dereitos, actúa en consecuencia. Vostede está en contra dese dereito, dixo prácticamente dunha forma taxativa. Bueno, pois a CIGA está a favor dese dereito. E incluso, vou dicir máis, sirve para a conciliación da vida laboral e familiar. Imaginen vostedes que hai unha traballadora, un traballador que ten algún fillo ou filla na casa enfermo ou enferma. Bueno, pois en teletraballo podría seguir traballando. Creo que é ben doado de entender e de votar a favor. Votos a favor? Abstencións? En contra? Grazas. Pasamos ao segundo punto, que é o expediente 6.149, modificación primeira da relación de posto de traballo. Ten a palabra o señor concelleiro. Ten 5 minutos de novo. Bo día de novo. Bueno, espero que esta modificación non sea tan controvertida como do teletraballo. Vamos. Aquí trátase de tocar a RPT por primeira vez desde que se aprobou
no sentido de hai unhas modificacións puntuais de renumeración de puestos, dado que hai un auxiliar que se traslada de Administración Xeral ao servicio de axuda no fogar, neste caso, e iso conleva unha renumeración dos puestos da Administración Xeral. Despois, hai un cambio en urbanismo que supón o pasar o arquitecto de unha prestación parcial a unha prestación a tempo completo, a creación dun puesto de técnico na escola infantil e a creación do 8º puesto de policía municipal. Esas son as principales modificacións que traemos hoxe aquí da RPT. Isto ben dado un pouco ir adecuando a estrutura de funcionariado do Concello ás necesidades que nos impón no caso do técnico infantil, o tema do crecimiento do número de nenos que hai na escola. Estamos cos ratios de cumplimento bastante axustados e nese sentido, para estar con un cumplimento máis holgado, creas un novo posto de técnico da escola. O tema da Policía Municipal, creo que todos os grupos en algún momento trouxeron aquí algunha moción no sentido de que os policías municipales eran poucos para a población que temos. Nós, na medida do posible, vamos incrementando o número de postos de policía municipal. Eu quedo aberto ás preguntas que me queiran facer e ás aclaracións pertinentes. Moitas grazas, señor Morgade. Don Ramón Padrón ten a palabra. Nada. Don Serafín. Sí. Bueno, en primeiro lugar, contestarle así brevemente algunhas das cuestións que dixo vostede, señor alcalde, ao respecto da posición que mantivo a nosa agrupación política, o noso grupo político no punto anterior. É dicir, o BNG non está en contra do teletraballo. Eu non dixen, este portavoz non dixo eso, e se dixo eso, malinterpretouse. Non estamos en contra desta cuestión, estamos en contra de abrilo, de plantexalo como plantexan vostedes, nunha situación de excepcionalidade. O expliquei antes e puxen un caso como ese, estaríamos de acordo, por que non? Non me estou posicionando en contra desta cuestión, eu dixen de inicio, outra cousa que se me malinterpreto que eu quixera decir. Bueno, con respecto xa ao punto que traen a modificación primeira da RPT, bueno, nós temos que dicir que xa cando foi na aprobación inicial da RPT, que considerando que efectivamente é necesario que esta institución, que esta casa teña un RPT como así debera ser, pero desde logo si entendíamos tamén xa en aquel momento que non sería desde logo a RPT do BNG no Concello de Barbadás se nós estiveramos no goberno. É dicir, nós entendemos que outro modelo de regulación do personal e outro modelo de RPT lóxicamente sería posible, non? Podemos concordar con algunhas das propostas que nos traen hoxe aquí ao respecto da modificación da RPT, vale? Que pasa? Que todas nun mesmo saco, lóxicamente, fan que o noso posicionamento, poda non ser a favor de todas estas cuestións. Xa digo, non cuestionamos que efectivamente sexa preciso a creación dun posto máis da Policía Local ou outro tipo de cuestións. Outras sí que, non vou entrar en cada unha delas, pero sí que si entrase en outra delas sí que sería matizable a posición do BNG ao respecto dun incremento, de modificacións da propia RPT. Bueno, decir que xa no seu día fixeron un RPT a baixa, que non cumple ao noso criterio coas necesidades que este Concello precisa. Pódese sinalar, poño por caso, a deficiencia viaria da limpeza viaria, dos desbroces, de manter as rúas limpas, de manter tal, ainda que, efectivamente, que debe acometer esa brigada de obras, porque ao mellor habría que plantexarse ampliar tamén esa brigada de obras e ter máis personal na rúa traballando, aparte de que externalizan o servizo e o dan a quen o dan, pero non sempre eso implica que, efectivamente, teñamos unhas rúas e os nosos viais limpos e nunhas condicións mínimas exixidas.
Bueno, falan na proposta que pretenden aprobar falan dunha mesa xeral do 7 de outubro. A min, perdóneme, a mellor tamén pode ser cuestión miña, pero eu, de feito, imprimín toda a documentación e eu non vin esa mesa xeral Ten que na rematar. propia documentación. Vale, remato na segunda, gracias. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra o voceiro ou vocera do Partido Popular. Buenos días a todos y a todas. Desde el Grupo Municipal del Partido Popular queremos dejar claro constancia de nuestra postura crítica ante esta modificación de la relación de puestos de trabajo. No responde a las verdaderas necesidades de este concello y demuestra una falta evidente de planificación en la gestión personal. Empezamos recordando algo muy importante. El informe del técnico de Administración General es claro, dice expresamente que la creación de nuevos puestos, como el de agente de la policía local o el de técnico de la guardería, debe ir acompañada de la correspondiente partida presupuestaria. Y eso no se está cumpliendo. No se puede aprobar una modificación de la RPT que cree nuevas plazas si no se garantiza antes el crédito necesario para financiarlas. Eso es lo mínimo que exige una buena gestión y una administración responsable. Además, en esta modificación se proponía inicialmente una nueva plaza de profesor de música y movimiento cuando ya existe una plaza con esa misma denominación en la actual RPT. No entendemos cómo se llega a plantear duplicar una plaza que ya está creada. Ha tenido que intervenir el técnico para advertirlo y finalmente esa propuesta queda anulada, reconociendo que fue un error. Nos dicen ahora que la cubrirán con una interinidad temporal mientras se analizan las necesidades futuras de la Escuela de Música y se prepara otra modificación. Por eso, señor alcalde, no es una planificación, es una improvisación. Hoy anulamos una plaza, mañana la volvemos a modificar, pasado lo volvemos a traer a pleno. ¿Dónde está la previsión? ¿Dónde está la gestión ordenada en este concello que se necesita tanto? Y muchos nos tememos que lo mismo pasará en diciembre, cuando se jubile la administrativa de registro. Volverán a traer otra modificación, otra corrección, otro parche, porque no se anticipan las necesidades, sino que se reacciona a los problemas cuando ya están encima. Por eso decimos con total claridad que esta modificación no se ajusta a la realidad de este concello. La carga de trabajo en áreas como registro, atención al público, servicios sociales es muy alta y en cambio se amortiza una plaza de administrativo donde más falta hace, pasando a servicios sociales. El concejal de personal en su primera propuesta no contemplaba ni la plaza de policía local ni la de la Administración de Servicios Sociales. Y eso es un reflejo de cómo se trabaja en este concello, sin visión global, sin escuchar al personal y sin tener en cuenta la presión diaria que soportan las áreas más saturadas. Queremos también poner en valor el papel de los sindicatos, porque fueron ellos, en la mesa de negociación, quienes presentaron alegaciones razonadas y muy bien fundamentadas a la propuesta inicial del grupo de gobierno y, curiosamente, el segundo documento del concejal de personal que presentó el concejal mismo de personal. Ya no se parecía nada al primero. Eso demuestra que había errores, que se improvisó y que solo después de la presión sindical y política se rectificaron algunas decisiones. Continúe la segunda, señor alcalde. Ten a palabra o señor Morgade, dos agora. Vou empezar a respostar un pouco no sentido de que a dotación presupuestaria, señora Consuelo Obispo, se usted lera o informe de intervención, sabría que para crear a plaza nun RPT non fai falta dotación presupuestaria. A dotación presupuestaria será necesaria no momento que se convoque a plaza, non cando se crea. Digo ben claro o informe de intervención. Finalmente, polo exposto, formúlase unha conclusión desfavorable sin carácter de fiscalización por considerar que a aprobación da RPT non se xera un acto de disposición, recoñecemento de obrigas ou ordenación de pagos. Por favor, lean sus informes. Con respecto á negociación, precisamente, é unha negociación sindical. Hai unha proposta inicial do concelleiro de persoal e en base ás alegacións dos sindicatos e chegamos a un consenso, o grupo de goberno asume unhas propostas dos sindicatos e en aras a eso unha votación por unanimidade a favor desta modificación. As mesas sindicales son para negociar. Neste caso, alcanzouse un acuerdo pleno. Entendo que non irá tan descabellada a modificación cando os representantes dos traballadores
lle dan o visto bueno. Con respecto ao que dicía o señor Sarín de que hai que acometer unha reforma máis profundidade, pois sí, esa modificación vais a acometer. Está aberto un proceso de alegacións aos sindicatos para que de cara a traballar no ano que ven con calma nunha modificación en profundidade da RPT. E, desde logo, nese é o camiño que estamos tal, e vamos a contar cas opinións dos sindicatos, e por eso se lle piden xa de entrada, para que cando veñan aquí á mesa sindical unha proposta de modificación, pois xa sea consensuada con anterioridade, non como esta, que se presentou un documento original e logo, en base ás alegacións dos sindicatos, pois se modificou e se chegou a un acuerdo. Isto, en principio, é o que eu teño que dicir, e as modificacións que traemos hoxe aquí son porque entendemos que son necesarias o bo funcionamento deste Concello. Moitas grazas. Ten a palabra don Ramón. Nos escoitamos con respecto ás opinións de todos os grupos e os seus posicionamentos, pero cando se escoitan algunhas cousas, pois tamén queremos intervenir para que a cidadanía, que é a que nos pon aquí, pois tamén teña outra perspectiva. Neste Concello, doña Chelo, estáse parcheando e seguiremos parcheando durante moitos anos, non sei se acabaremos arreglando, porque hai cousas que xa non teñen arranxo posible, 27 anos de goberno do señor Freire e os seus máis inmediatos colaboradores, que nos deixaron un concello en tema de personal, válgame Dios, un concello en tema de urbanismo, válgame Dios, e moitas cousas desto son parches daquela situación, que durante anos iránse arranxando como se poida, e habrá cousas que xa non teñen arranxo, pero lembre vostede que houbo 27 anos antes nos que si vostede é capaz de dicir que a relación de postos de traballo que existía neste Concello e os postos mesmos e todo era correcta para un funcionamento dunha institución, se vostede pode afirmar eso, pois non digo nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. Don Sarín. O señor Sarín, perdón. Sí, ben, falan no documento que pretenden aprobar, que é o acordo de modificación puntual do posto da RPT, falan de vista mesa xeral celebrada o 7/10, na que se consensúa o texto a aprobar. Eu non dubido que se celebrara a mesa xeral esa. Eu, logo no expediente non a vin, Eu vin alegacións de sindicatos, vin que se tiñan máis ou menos en conta as alegacións dos sindicatos, pero non vi ninguna reunión, non vin a acta desa mesa xeral. Por lo menos no expediente non está. Con isto non dubido que non se celebrara, pero, bueno, en todo caso, si xa que o pretenden aprobar e vista a mesa xeral, pois o normal sería estuver aquí. Eu, logo, non a encontro. Bueno, decir que, bueno, fala a portavoz do Partido Popular, fala tamén de, bueno, de futuras xubilizacións, de xubilacións de administrativa de registro. Creo que non é necesario, non creo que non é exactamente así, que é de outro servizo, como pode ser, creo que o de Padrón, pero, bueno, en todo caso, é dicir, si non é por matizarlo, pero tampouco é unha cuestión que tal, é dicir, lóxicamente, é unha funcionaria que se xubila, pois, lóxicamente, habrá que cubrir esa praza, pois, co personal, que abrir os procesos para que esa praza se volva a cubrir, non? Bueno, en definitiva, votarles a favor da RPT, neste caso a favor da modificación da RPT, sería como parabenizarlla, non? Xa non o fixemos no inicio, acabo de cuestionarla na primeira intervención. Cuestionámola tamén na aprobación inicial. Entón, xa digo, non vamos a estar, podíamos concordar, e de feito facemos, en algunha das propostas que traen aquí, que consideramos que son de criterio e que hai que facelas. Desde logo, todas no mesmo saco non teñen sentido, xa o dixen na primeira, e, por tanto, non imos aprobar esta modificación. Grazas. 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 Ten a palabra a vocera do PP. Y continúo. Señor Padrón, le recuerdo que la modificación de la RPT total fue en el 2022, que usted ya estaba aquí. No viene del Partido Popular, está usted equivocado, tenga un poquito de memoria.
Y aquí queremos ser justos. Gracias a la insistencia de los sindicatos y de la oposición, se incorpora finalmente la plaza de policía local, una demanda que llevamos tiempo reclamando y que fue precisamente el eje de la moción sobre seguridad ciudadana que presentó el Partido Popular hace unos meses. Una moción que el grupo de gobierno intentó minimizar, pero que hoy demuestra su importancia, porque gracias a esa presión política se da un paso adelante en la mejora de la seguridad en Barbadas. Por tanto, nos alegra que finalmente se reconozca la necesidad de reforzar la plantilla de la policía local, aunque llegue tarde y sea fruto de la insistencia de otros. Sin embargo, lo que no podemos aceptar es la mala planificación y la falta de coherencia en el resto de la modificación. Por ejemplo, el puesto de arquitecto a jornada completa, nadie duda de que es necesario porque el área de urbanismo está colapsada, con expedientes atrasados y una carga de trabajo enorme. Pero volvemos a preguntar al grupo de gobierno, ¿por qué ahora sí y cuando se elaboró la RPT no? Durante años el arquitecto fue a media jornada y cuando lo advertimos se nos dijo que era suficiente. Vayan a la hemeroteca. Hoy se reconoce que no lo era. Pues bien, vale más tarde que nunca, pero queda en evidencia la falta de previsión de este gobierno local. Y volvemos a lo esencial. Una RPT debe ser un instrumento técnico y estable, no un documento que se cambie cada pocos meses según las circunstancias o los intereses del momento. Lo que se aprueba hoy debería responder a un estudio real de las necesidades del concello, a un análisis de la carga de trabajo y a una planificación a medio plazo. Pero que tenemos hoy es una modificación parcial, desequilibrada y en muchos puntos sin respaldo presupuestario ni técnica suficiente. Por todo ello, desde el Partido Popular de Barbadas manifestamos que no compartimos el cambio de la plaza de administrativo, porque es justo donde más falta hace personal, sobre todo con una jubilación, como he bien dicho antes, inmediata en el registro. No entendemos la creación de plazas sin partida presupuestaria ni el desorden con el que se gestiona. Valoramos que se rectifique el error de la plaza de música y movimiento, aunque demuestra la falta de control inicial. Y reconocemos como positivo que se incluya la plaza de policía local, fruto del trabajo conjunto de la oposición y de los representantes sindicales. Pero en conjunto, esta modificación no refleja la realidad del concello ni soluciona sus problemas estructurales. Lo que Barbadas necesita es una revisión completa y seria de la RPT, con criterios técnicos, con participación real y con una planificación que dé estabilidad y coherencia a la plantilla municipal. Mientras tanto, el personal seguirá desbordado. Seguiremos denunciando estas decisiones improvisadas, incoherentes y poco transparentes, que lo único que hacen es retrasar el buen funcionamiento de los servicios públicos y perjudican la atención a nuestros Ten vecinos. que rematar, don Gracias, Nachel. señor alcalde. Grazas a vostede. Don José Manuel, ten vostede un minuto. Voulle respostar simplemente o que entendo que ten algo de interés da súa intervención, que é o da estudio e modificación en profundidade da RPT. Eu creo que xa dixen na miña anterior intervención que ahora mesmo os sindicatos teñen encima da mesa unha proposta deste concelleiro que lles fala de que de aquí ao mes de enero nos fagan chegar as súas propostas de modificación da RPT, o que entenden que debíase modificar da RPT para cometer unha reforma en profundidade da RPT. Que somos conscientes de que ten que ser un documento estable, pero ten que ser un documento vivo. A RPT non é unha foto fija e xa aí quedou. A evolución da sociedade é tan rápida, os servicios que temos que prestar os concellos evolucionan e nese sentido tamén temos que adaptar a estrutura da plantilla que temos ás necesidades. E entón xa lles adianto que se vai a cometer unha reforma en profundidade a mesma a partir do mes de enero. Eu non sei do meu asombro, de verdade. Fala a señora vocera do Partido Popular de xestión ordenada, pero vostede estivo no goberno creo que durante 8 anos, creo. E non botou de menos vostede nunca a inexistencia dun RPT cando vostede gobernaba. Dona Chelo, vostede sabe perfectamente que hai informes xurídicos que din que non había RPT. Sábeo. E en calquera de catedráticos da Universidade de Santiago.
Dona Chelo, non había RPT. Ademais, se tal preguntamos aquí a señora interventora, que no seu momento tamén era funcionaria deste Concello, e había precisamente o debate entre Secretaría e Intervención sobre a existencia da RPT ou non. E demostrouse fehacientemente, e pódese certificar, que non había RPT. Quere dicir con el vostede que o Concello de Barbadás, durante o seu goberno, traballou desordenadamente, sin transparencia, sin pés nin cabeza. Bueno, sin transparencia en algúns casos sí que traballou. Así cubríanse os postos de traballo como se cubrían. Creábanse os postos de traballo conforme unha necesidade puntual e aí estaban. De feito, había persoas que están contratadas como monitores e non eran monitores, doña Chelo, e non eran monitores. E vostede sabe perfectamente, perfectísimamente. O que dixo don Serafín é certo. Non vostede ten que coñecer un pouco máis por do Concello, non é de rexistro, é de padrón. É de padrón. Vostede sabe ademais que as negociacións son para negociar. Entón ven aquí votando en cara precisamente que se negocie. Pois precisamente a negociación sirve para chegar a puntos de encontro. Nós coñecemos a necesidade do Concello. Outra cousa é pensar nunha frase que dixo don Ramón outro día, don Ramón Lloves. El PP no tiene unha fábrica de dinero. Pois ben, o Concello de Barbadás aínda ten menos. E, polo tanto, para crear postos de traballo hai que ir tendo unha disponibilidade económica, saber cal é esa disponibilidade a futuro. Bueno, pois utilizo a súa frase para rebatirlle a doña Chelo. Mire, fala vostede de negociación, é que me dá vergonza. Debía, mellor dito, sentir vergonza lle a vostede. Neste caso, vergoña propia. Sabe que vostedes nin negociaban o capítulo 1 dos orzamentos cos sindicatos, que é obrigado por lei. O capítulo 1 é o de persoal. Estamos falando de RPT. Non o negociaban. O sea, estaban cometendo ilegalidades absolutamente flagrantes, incluso na elaboración do orzamento. E vostede menea a cabeza, cenea a cabeza, pero é certo. E hai funcionarios que o atestiguan, habilitados nacionais, doña Chelo. Entón, negar a maior, pois non sei a que ven. Non sei a que ven. Mire, e vostede fala tamén, por outra banda, de que se crea a plaza de policía local porque insistencia o PP. Mire, todos somos coñecedores da situación, pero a vostede quero recordar, non sei se era concelleira vostede daquela, non sei se era concelleira, este concelleiro actual alcalde, no seu día presentou unha moción que se tivo, non sei se foi aprobada, pero despois aplicouse, para crear a creación de 3 novas plazas de policías locales, cando había 3. Dona Chelo, vostede diga o que queira, foi así. No 2007, eu non lle interrompín, doña Chelo. Mire, despois fala da carga de traballo en urbanismo. Certo, non lle vou a negar, pero é certo, tamén é certo que non hai colapso. Hai un esforzo de traballo grande por parte dos traballadores. É así. Aquí, vostede pode ir a verificar canto se tarda en conceder unha licencia de obra neste Concello. Vale. Eu tamén. Si está toda a documentación, doña Chelo, entre 15 días e un mes. Si está toda a documentación entre 15 días e un mes. Pode haber algún caso que se retrase, pero normalmente é así. Os traballadores e traballadoras tamén teñen dereito ás vacacións, doña Chelo. Tamén teñen dereito ás vacacións. Entón vostede creo que fala un pouco por falar. Mire, di que a RPT ten que ser un documento fiable. Bueno, pois vostede nunca tivo unha RPT e tivo maioría absoluta. Por que non a fixeron? A que interese se debía que non houbera un RPT? A que interese se debía iso? E outra cuestión máis. As novas tecnoloxías, falaba o señor Morgade, de que a RPT ten que ser un documento vivo. Teno que ser, por unha razón moi sustanciosa e moi importante. As novas tecnoloxías son de aplicación tamén na administración local. Esas novas tecnoloxías permiten precisamente que moitos procesos se simplifiquen. E, polo tanto, cada día que pase, máis dinámica e máis viva ten que ser a RPT. Creo que é fácil tamén de comprender. Votos a favor. Abstencións? Grazas. Pasamos ao punto número 3. Autorización para a formalización do convenio de cooperación entre o Concello de Ourense e o Concello de Barbadás para a prestación ao Concello de Barbadás do servicio de saneamento e depuración de augas residuais. Ten a palabra a señora Tenente Alcalde.
Moitas grazas, bos días a todas e a todos. Bueno, como ben consta na documentación, aí poden facer un seguimento do que foi a negociación dos documentos que se manexaron das conclusións ás que se chegaron. En principio, a negociación co Concello de Ourense xa ven do ano 2016, creo lembrar, cando era outro concelleiro de infraestructuras. Bueno, naquil momento había habido unhas discrepancias técnicas entre os técnicos do Concello de Barbadás e os técnicos do Concello de Ourense, que decaeron nun punto morto de toda esta negociación porque esas discrepancias supoñían un custe para o Concello de Barbadás demasiado elevado en base ás medicións que utilizaba o Concello de Ourense. Nunha nova etapa retomáronse estas negociacións á vista de que estábamos nunha situación precaria. Entonces, na negociación pois tamén se fixo un toma e daca e tamén se conseguiu rebaixar a contía que se exixía por parte da proposta do Concello de Ourense nunha cantidad importante debido a que a referencia xa non eran os caudalímetros que se querían implantar, senón a referencia era o número de habitantes por poboación. Entonces todo eso reduciu notablemente a contía que ten que aportar o Concello de Barbadás para a asinatura deste convenio. Serán 310.000 euros os que ten que aportar para regularizar unha situación en precario que viña xa de hai moitos anos. Todas aquelas cuestións que se pretendían implantar tiñan un coste, como lles decía, excesivo, porque había que poñer uns puntos de conexión, uns caudalímetros, e todo eso era o que encarecía. Entonces o tomar como referencia a poboación pois dá unha serie de datos contables que os teñen vostedes aí, non é necesario pormenorizar neles, e dá como resultado que o convenio non se asina cunha empresa privada, sino que se asina entre dúas administracións. O caso de non asinar cunha empresa privada, pois volvemos outra vez aos 28 anos de goberno do Partido Popular. Este goberno non entendía, nunca acabou de entender, e ao mellor nin hoxe en día o entende, porque dúas administracións asinan un convenio cunha empresa privada que ademais é unha adxudicataria que pode variar no tempo. Entonces, isto regulariza e legaliza unha situación que se viña arrastrando, unha situación irregular. E regularízase coa asinatura dun convenio, deixando ao marxe as empresas adxudicatarias, sexan cales sexan en calquera momento. E, bueno, estou á espera de que de facer calquera tipo de aclaración, porque como este asunto vai repartido en 3 puntos diferentes, pois iremoslo abordando a medida que vostedes vayan plantexando as súas dúbidas. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra don Ramón Padrón. Ben, a intervención é que ao mellor vai para o quinto punto, é dicir que según temos entendido, que non mencionou, é que o convenio é o menos lesivo para o Concello de Barbadás, porque o Concello de Ourense trataba de cobrarnos todas as augas residuais que entran na depuradora, se me equivoco, corríxame. Pero claro, dentro desas augas non só van as augas residuais das fecales, senón que van moitas augas da chuvia e que recollen os colectores que temos por todo o Concello. Entón parece que se chegou ao acordo de que só sexa o que é o consumo de auga da traída, que ese consumo sexa o que se cobre, o que tome como referencia o Concello de Ourense para cobrarnos a taxa o que nos vai a cobrar. Por favor, si poden confirmar eso, estaría ben. Moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. Don Serafín, cando queira vostede, ten 3 minutos. Bueno, decir que na documentación que se nos envía no expediente, bueno, pois vemos en primeiro lugar pois ese documento do Concello de Ourense de xullo do 25, donde se visualiza pois unha deuda de casi 1 millón de euros, de 979.264 euros. Un convenio que, digamos, databa de 2006 e que tiña unha vigencia ata 2015, e que ata, digamos, ese momento pois había unhas pequenas diferencias ao respecto, di o propio documento do Concello de Ourense, ao respecto
do importe do que iba aboando o Concello. Pero, bueno, eran unhas diferencias de entre 5, 14, 17.000 euros. Ben, pero que a partir do 2015 di ese propio documento que se deixou de pagar, non? Bueno, nos entendemos que alguén terá unha responsabilidade sobre este tema. Nós non dubidamos da deuda, non dubidamos que efectivamente hai unha deuda, porque se tes un servicio e botas 9 ou 10 anos, neste caso son 10 anos, sin aboar, sin pagalo, pois efectivamente, pois aí hai unha deuda adquirida, non? Pero digamos que o papel, en definitiva, pega do que lle pon, é dicir, aquí estamos dando por bo un informe do Concello de Ourense que non dubidamos da súa certeza, pero que non dubidamos, pero tampouco podemos creer a pé xuntiñas o que pode decir aquí o Concello de Ourense ao respecto do que se lle debe ou se lle deixa de deber. Se vamos ao documento do técnico Diego Alonso, o documento número, bueno, que eu teño como número 11, pero bueno, o documento donde ele informa, o informe xurídico financiero, ele di, na páxina 3, di: vista a providencia da alcaldía, este informe non manifesta o contido técnico que sustenta as memorias e as propostas efectuadas polo Concello de Ourense. A este respecto, quen suscribe non ten coñecementos suficientes para valorar os datos técnicos de consumo e custes que cuantifican as obrigas económicas, polo que se consideran formalmente válidos os efectos de emitir o presente como hipótese de traballo sin prexuízo de que o Concello de Barbadás non os considera xeitados deber solicitar os informes de que considera oportuno. É dicir, dáse como unha cuestión de fe por parte do técnico, que di que, bueno, pois non ten as, digamos, o dice aquí, os coñecementos suficientes para valorar se isto é realmente así. Entón, o noso criterio, o criterio BNG, pois eso, que coñecendo que efectivamente hai esa deuda e que efectivamente debemos ese diñeiro, pero non temos claro que realmente poda ser esa cifra de 979 ou sexa outra. Por tanto, para nós, se o BNG estuvera no goberno, solicitaría unha auditoría externa Ten que rematar, don Serafín, leva 3 minutos. por fora de ambos concellos e por fora das empresas concesionarias, e que donde realmente se vira, efectivamente, como se cuantifica e a que ascende esa Don deuda. Serafín, Remato. gracias. Continúo, gracias. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Hoy debatimos un punto de enorme relevancia para el presente y futuro económico de este concello, la aprobación del convenio de cooperación con el Concello de Ourense para la depuración de las aguas residuales en Barbadás. Un convenio que, a la vista del informe jurídico financiero emitido por el propio técnico de administración, genera más sombras que certezas, más obligaciones que beneficios y más carga económica para los vecinos que garantiza la sostenibilidad. Falta de transparencia y de control político. Queremos dejar claro, señor alcalde, que no se puede seguir aprobando convenios de este calado sin pasar por un análisis exhaustivo y transparente en el Pleno. Y además el propio informe lo dice claramente, coincido con el señor Salín. O presente informe non ten carácter preceptivo nin vinculante e quen informa non dispón de coñecementos técnicos suficientes para valorar os datos de consumo e custes. Es decir, el técnico reconoce que no tiene capacidad técnica para valorar la base económica de ese convenio. Entonces, ¿cómo vamos a aprobar algo tan importante sin los informes técnicos adecuados y sin un estudio financiero independiente, coincido con el señor Sarín, que garantice que el Concello no va a salir perjudicado? Una deuda heredada sin depurar responsabilidades. Llevan 10 años gobernando. Otro punto gravísimo. El informe certifica hay casi 1 millón de euros pendientes del abono del Concello de Ourense correspondientes al periodo 2015 al 2024. Y esa deuda no surge de nada, surge de años de descontrol, de falta de seguimiento de los convenios anteriores y de una gestión deficiente del contrato con Viacua, que debería de haber transferido los importes correspondientes a Ourense, y no lo hizo. Señor alcalde, ¿dónde estuvo el control político todos estos años? ¿Dónde están las responsabilidades de 10 años por no haber exigido esas cantidades antes? Esto es inaceptable. Subida encubierta de la tasa de saneamiento. El informe también concluye con algo demoledor. A tasa de saneamento na actual configuración non permite sumir a cobertura financiera do custe do servicio, polo que debe ser actualizada. Eso se traduce, va a haber una subida de la tasa de saneamiento a todos los vecinos.
Y no poco, según las propias cifras del informe, el coste real del servicio de 393 a casi 495.000 euros anuales, es decir, una subida de 100.000 euros al año. Eso significa que para cuadrar las cuentas, el Concello tendrá que incrementar las tarifas del agua y saneamiento. Por tanto, quien vota a favor de este convenio está votando a favor de una subida directa de impuestos a las familias, a los comercios y a las pequeñas empresas de Barbadás. El informe también entra a analizar el contrato de concesión con Viacua y lo que refleja es muy preocupante. Se reconoce que existe un desequilibrio económico de más de 414.000 euros que deberá restablecerse. Y además se indica que el canon anual de 60.000 euros que ahora se paga a la empresa debería de integrarse en la propia tasa, es decir, pagarla directamente los vecinos de Barbadás. ¿De verdad vamos a aprobar un convenio que además de cargar con una deuda millonaria obliga a revisar al alza las tarifas y reequilibrar económicamente un contrato privado con una concesionaria? Sigo insistiendo, 10 años llevan gobernando. Ten que rematar, doña Chelo. Por Sigo favor. después, señor alcalde, gracias. Ten a palabra a señora teniente alcalde. Moitas grazas. Bueno, parece ser que isto trátase de inxeniería contable e que vostedes non leron a documentación. Eu non son enxeñeira nin nada que se lle parezca, pero bueno, vamos a facer un repaso xeral para que o entendan, porque isto xa se ten explicado moitas veces, incluso ten saído en prensa por parte do Concello de Ourense e por parte do Concello de Barbadás. Existe unha débeda porque o Concello deixou, o convenio finalizou en 2015. E o Concello de Ourense non emitía as cartas de pago para que regularizáramos esa deuda ano a ano. E esas cartas de pago agora xa non as teñen que emitir, vaise facer unha liquidación e Viacua vai xirar eses 900.000 euros, vai nos liquidar ao Concello de Barbadás e o Concello de Barbadás vai nos pagar ao Concello de Ourense. Pero todo isto, de aquellos lodos viene todo isto. Entonces, vostede fala de que se hacen cosas oscurantistas, ou non sei qual é a expresión que utilizou. Oscurantista é firmar un convenio cunha empresa privada. Oscurantista é facer un contrato as hoc a dedo cunha empresa privada e involucrar a dous concellos e agora os dous concellos ter que solucionar o problema para desenvolverse da empresa privada, que non temos nada contra ninguna empresa privada, pero como ben lle dixen ao principio, os convenios firmanse entre administracións, neste caso, cando son convenios deste tipo. O Concello de Barbadás, se vostedes analizan os orzamentos ano a ano, ten recollido 60.000 euros de canon de saneamento. Eses 60.000 euros, si os deixaron vostedes, é o testamento que nos collemos cando chegamos ao goberno. E logo entrou en precario, evidentemente. Entonces, eses 60.000 euros pagamos a Viacua, e Viacua tiñallos que pagar a Ourense. Era a enxenería contable que se facía naquel entón, que, bueno, agora vaise cambiar, vaise regularizar e vaise facer todo como é debido, non? Entonces, 60.000 euros pagábanselle ao Concello de Ourense, pagáballos Viacua ao Concello de Ourense. O cesar o convenio, e o Concello de Ourense non emitir as cartas de pago, Viacua seguía xirando ao Concello de Barbadás e 60.000 euros e iban a unha bolsa que teñen eles e que agora teñen que devolver ese diñeiro. Mais as cuotas que eles ingresaban por a taxa do servizo e todo eso teñen que dar ao Concello de Ourense, 900.000 euros, creo que é, preto de 1 millón. E agora regularizase a situación. E sí que se ten que facer unha estabilización do servizo, porque evidentemente os servizos non son gratuitos, hai que facer un pequena, pero eso xa falaremos no punto da modificación da ordenanza número 7. O que quero que entendan é que todo isto é unha regularización, unha legalización, do cal, sí, evidentemente, nos sentimos orgullosos tanto polos técnicos dos ambos concellos como polos políticos de ambos concellos que nos sentamos en sucesivas mesas intentando buscar a mellor solución para a veciñanza de Barbadás. E sobre a dúbida que plantexaba Ramón Padrón, dicirlle que sí, que o número de metros cúbicos suministrados, número de metros cúbicos botados ás augas residuais, e xa non se contan as pluviais. O sea que é un acordo moi ventaxoso para o Concello de Barbadás. Ten que rematar. Moitas grazas. A vostede. Ten a palabra, nada, don Serafín. Tome, cando queira. Adiantándome un pouquiño o debate demagóxico que vai plantexar hoxe o Partido Popular, máis que evidente, que xa comezou onte en redes sociais, pero bueno. Daqueles polvos estes lodos, quería decir vostede, señora Vitoria, e efectivamente. Xa non só porque vostede non mencionou os anos de convenio que asinaron, porque son moitos anos, e evidentemente ese convenio ten que regularizarse conforme as evolucións
da sociedade e das infraestructuras actuais. Constame, e non me consta por efecto digamos, da evasión de responsabilidade, senón porque eu estuve presente xunto ca teniente alcalde e xunto con responsables de Viacua en numerosas negociacións que tivemos tanto neste Concello como no Concello de Ourense. E créame que en ningún momento se falou de responsabilidade nin do actual goberno, nin do goberno dos últimos 10 anos do Concello de Bordás, senón precisamente do que deixou o Partido Popular feito, mal feito. E lembrolle tamén que no 2015, cando caducou ese convenio, no 2015 gobernaba en Ourense un alcalde do Partido Popular que estuvo 4 anos e non tuvo nin o máis mínimo interés en renovar ese convenio. O sea que, digamos que hai unha responsabilidade compartida, entón, nesa suposta deixade de funcións políticas da que vostede fala. Pero, bueno, ainda quedan varias intervencións para diante. Gracias. Moitas grazas, don Daniel. Don Serafín, cando que... Eu estaba dicindo que efectivamente damos por bo a cifra que pon de deuda, eses 979.264, que pon o informe do Concello de Ourense, e sobre eso articulamos este convenio e toda esta cuestión. Nos pediríamos unha auditoría externa, se estuveramos no goberno, para clarificar, repito, que dixe na primeira intervención, clarificar este tipo de cuestións. Non é por dubidar de ninguén, pero, desde logo, se os técnicos da casa non lo tienen claro porque non teñen vasos eficientes, ya que o di, non ten... para poder afirmar as cuestións, e nos vamos a guiar por o que di o Concello de Ourense, por non sei, bueno, vale, perfecto, pero de logo nós non faríamos isto así. Bueno, preguntaríamos tamén como se vai a pagar esta cifra dos 900.000, acaba de explicarlo a teniente alcaldesa, por lo tanto, xa omito esta cuestión. Bueno, e obsérvese tamén que no informe do Concello de Ourense a cifra polo servizo de recollida e tratamento de augas residuais pasa de 115.000 no 24 a 310.961 no ano 25. É dicir, multiplícase máis que por 2. Constátase o informe dado que non se poden colocar caudalímetros, de que midan correctamente esa cantidade de aguas residuais que vertemos na rede de Ourense e que finalmente irá a dar, e entón que iso vai en función tamén pola cantidade de agua consumida. Bueno, sí, falan da diferencia entre as fecais e as pluviais, pero, bueno, desde logo, con respecto ás aguas consumidas, hai moitas aguas que se consumen en cantidad de cousas que non entendemos, efectivamente, iso vai entrar en esa cifra, é dicir, o baldeo, as perdas das aguas, o rego de parques, o baldeo de beirarrúas, non entendemos todo este tipo de cuestións. Bueno, a pagar en 30 días, di o Concello de Ourense, esas cifras, non? E Barbadás di ok, a pagar en 30 días. E que a posteriori do 2025 traballarase sobre esa hipótesis deses 310.961 euros ano. O que entendemos é que ao final, o dice tamén a portavoz do Partido Popular, isto poda repercutir nas facturas que paga a veciñanza. Porque o diñeiro, ata onde sabemos, efectivamente, ninguén ten varitas nin o inventan. O diñeiro de algún sitio sai. E se incrementan os custes, eso ao final vai non ter que pagar. Que non ten que pagar, paga niño, o veciño e a veciña de turno. Ao final é un pouco así. Remato, é dicir, a Providencia 10, bueno, eu teño como Providencia 10, a Providencia da Alcaldía, onde solicito un informe técnico, que é ese informe técnico que acabo de falar do técnico Diego Alonso, solicita tamén un informe de secretaría, un informe de interventora, eu tampouco vexo no expediente, non sei se era absolutamente necesario, se fala da posibilidade ou non de emisión dese informe. Ese informe aquí, no expediente, non está. Non sei se era estricto senso necesario, pero logo non está. Está solo o de Diego Alonso. Nada máis, grazas. Moitas grazas, don Serafín. Ten a palabra, supoño que prosigue don Nachel Obispo. Eso no es defender los intereses de Barbadás, es regalarle una compensación a una empresa privada y trasladar la factura a los vecinos. Ausencia de planificación y estudios de futuro. El informe que sería recomendable un estudio en profundidad sobre la estimación de consumos e incremento de población esperados. Sin embargo, el Gobierno local no ha presentado ninguna proyección demográfica ni económica que justifique los cálculos del convenio. Todo se hizo a ojo con hipótesis. Así no se gestiona un servicio esencial. No hay un estudio técnico, ni plan financiero, ni informe jurídico preceptivo. Solo una urgencia por firmar un convenio sin garantías.
Falta de lealtad institucional con este pleno. Y, señor alcalde, no es la primera vez, ya en otras ocasiones se ha querido delegar en alcaldía facultades que corresponden al pleno, no como la suscripción de convenios o la gestión de servicios públicos. No se puede gobernar a espaldas de los representantes elegidos por los vecinos, porque los ciudadanos nos han puesto aquí precisamente para fiscalizar, para controlar y para exigir que el dinero público se gestione con rigor, transparencia y sentido común. Apelo a la responsabilidad de esta corporación. Responsabilidad desde el 2015, 10 años que ustedes entraron a gobernar y que esta sigue así. Demagogia, señor Rey. Nuestra propuesta alternativa. Nosotros no venimos solo a decir no, venimos a decir que hay otra forma de hacerlo bien. Una auditoría técnica y financiera completa del convenio anterior para determinar responsabilidades y cantidades exactas. Estudio tarifario independiente que garantice que el servicio puede sostenerse sin subir la tasa a los vecinos. Una mesa técnica de negociación con Ourense y Biacua con presencia de todos los grupos municipales. Y finalmente, aprobación del Pleno con la información completa y transparente. Solo así podremos firmar un convenio justo, equilibrado y beneficioso para Barbadas. Por todo lo anterior, nuestro grupo vota en contra. No porque estemos en contra de cooperar con Ourense, sino porque no vamos a avalar un convenio mal fundamentado, con riesgos jurídicos, con deudas sin depurar y con una subida de tasas que penaliza nuestros servicios y con responsabilidades a este grupo de gobierno. Gracias, señor alcalde. A vostede, doña Chelo. Ten a palabra, tenente alcalde, 1 minuto. Moitas grazas. Penso que este goberno fixo unha boa negociación e aforroulle moito diñeiro a este concello. En base ao que xa expliquei antes, que non me vou a repetir. E dicir, evidentemente, que todo o que se fai en base a informes técnicos. Nadie inventa os datos, nin os propios técnicos inventan os datos. O que non vai facer un técnico de Administración Xeral é inventar datos do servizo. Peso temos os datos do propio Concello de Ourense, do que chega á depuradora de Reza, e peso temos os datos da empresa concesionaria ca que vostedes negociaron e pactaron a medida un traje a la medida en aquel momento. E agora queixase porque se fai un convenio perfectamente administrativo, como teñen que ser este tipo de convenios, entre dous concellos. E os 60.000 euros que agora se incorporan a esta cantidad que hai que pagar ao Concello de Ourense, e non pagarlle a unha empresa privada para que luego le pague ao Concello de Ourense, que eso non se lle ocurre nin a coa súa manteca, eu non sei que técnicos informaban naquele entón cando vostedes asinaron ese convenio. Non sei que técnicos, agora pregúntanse que técnicos son os que suscriben o que nós imos asinar. E vostedes asinaron un convenio cunha empresa privada que manejaba el dinero e luego le daba el dinero ao Concello de Ourense. Por favor. Que sorte ten vostede, doña Chelo, que lle fan os discursos. Eu que estou pasmao. Fanlle moi ben os discursos, pero mire, cando lle fagan os discursos, doña Chelo, facilítelles toda a documentación e toda a información ás persoas que lle fan. Mire, o primeiro que lle hai que deixar claro a vostede, don Serafín, entendeuno, non hai débeda. Repita conmigo, como dixo alguén. Non hai débeda do Concello de Barbadás co Concello de Ourense. O Concello de Barbadás pagou relixiosamente, cumprindo aquel documento que asinaron vostedes con Biacua. E Barbadás pagoulle a Biacua. E ao que se refire dona Victoria, Biacua non tiña que intervir aquí para nada. Pero vostedes, nas súas componendas, fixeron o que lle pareceu. Barbadás pagoulle a Biacua relixiosamente o estipulado nese acordo. Voulle chamar acordo. Biacua non lle pagou a Ourense porque desde Ourense non se libraban as cartas de pago para que Biacua pagase. Para resolver este entuerto agora, Biacua vainos a devolver a nós ese diñeiro e nós pagaremoslle a Ourense cando Ourense libre esas cartas de pago. Creo que agora debeuno entender vostede. Creo que o debería entender. Miren, pero aparte deso, hai que aclarar outra cosa máis. O incremento do custe é imprescindible. Imprescindible non. É evidente porque Barbadás pasou de ter unha poboación de 6.000 veciños, ao mellor no ano 2006, a ter 12 ou 13.000, oficiosamente. Entón, evidentemente, ten que subir. Está feito o estudio. Mire, volvo a reiterar, non hai débeda. E o señor Sarín
si hai un servicio que se presta, que son defensores do servicio público, temos que pagar. Barbadás, por desgraza, non ten depuradora. A depuradora está en Ourense. A depuradora está en Ourense. E, polo tanto, temos que pagalo. Habendo unha nova depuradora, os custes desa depuradora en parte correspondenos a nós, e neste caso chegamos a un acordo con Ourense para que sexa en función do criterio poboacional. Nós temos 11-12.000 veciños, pois pagamos o 10%, aprox, por decirlo así, por decirlo dese xeito. Pero mire, agora voulle facer unha confesión. Cando cheguei a este pleno, esta mañá a este concello, cheguei ca esperanza de que dona Chelo tivese unha postura constructiva diante dun asunto no que sabe perfectamente que non é ideolóxico. É un asunto totalmente técnico. Gustaríame que dona Chelo escoitase. É un asunto totalmente técnico. Confiaba en que actuara de xeito razoable, responsable e leal, como di vostede, en Barbadás, colaborando no que resulta absolutamente imprescindible para o noso Concello. É que, dado que se trata de pagar o Concello de Ourense por un servizo que presta Ourense á veciñanza de Barbadás, non lla presta a esta institución, non lla presta a este plenario, presta ya aos veciños e veciñas de Ourense, porque se houbera unha depuradora en Barbadás, vostede imagínese os cálculos que había que facer e os números que había que facer e o que terían que pagar os veciños e veciñas de Barbadás, multiplicado polo que vostede está dicindo ahora ca súa demagoxia. Coa exposición que fixo a señora Chelo Bispo e, por suposto, co seu voto, queda claro que o seu interés está exclusivamente centrado en enganar, terxiversar e facer demagoxia. Eu diría que vostede adopta unha postura difícil de comprender e aínda máis difícil de xustificar. Sí, señora. Estamos a falar dun convenio que non só é necesario, senón que é imprescindible suscribir, tanto por razón de legalidade, como xa lle esbozou a señora tinente alcalde, porque o feito de que se contemple nun documento do Concello, que se lle pague o canon a unha concesionaria en lugar da administración correspondente que é o Concello de Ourense, xa linda ou raya no que é a ilegalidade. E non vamos entrar neso, porque vostede falaba de exixir responsabilidades. O mellor había que exixilas, pero non imos a seguirnos por ese camiño, por moito que vostede amenace. O mellor sí que había que exixilas por o feito de que o Concello de Barbadás lle pagase a unha empresa privada cando o servicio o presta o Concello de Ourense. Hágaselo mirar. Hágase mirar usted lo que dice. Hágase mirar usted lo que dice. Coa súa decisión neste asunto desaparece por completo toda a posibilidade de que o PP de doña Chelo Bispo teña unha actitude constructiva para Barbadás. O seu voto negativo non responde nin a argumentos xurídicos, senón a unha actitude puramente de obstrucción sin brindar ningún tipo de alternativa viable ou válida. Vostede a alternativa que brinda é unha auditoría. Sabe canto pode costar unha auditoría desa índole? 30, 40, 50, 60.000 euros. Quen lo paga? O Concello de Barbadás e os seus veciños, aos que vostede di que agora defende. Pois iso é o que vostede pretende. No ano 2006, o seu partido asinou un convenio que estaba, como dixen antes, no límite da legalidade. Vouno deixar aí, no límite da legalidade. Un convenio que era unha auténtica chapuza administrativa mal redactado. En lugar de emendar esos erros, ven vostede aquí cunha estrategia de pretende ser de desgaste e con un non, sabedora que é imprescindible e necesario asinar este acordo. E digo máis, é beneficioso, como xa ben expuxo a señora tenente alcalde, para o futuro de Barbadás. Houbo un momento, se non me equivoco, no que se barallou a posibilidade de que o Concello de Barbadás tivera que pagar anualmente en torno a 900.000 euros, se non me equivoco. 900.000 euros, porque se contemplaba precisamente o que decía don Ramón, non se contemplaba a separación das pluviais do que é a auga de suministro. Mire, este Concello, grazas aos técnicos tamén, aos políticos e aos técnicos e técnicas que traballaron aquí, fixo un gran traballo de aforro de diñeiro para os nosos conveciños e conveciñas. Aforramoslle 600.000 euros, e volvo a reiterar, non temos débeda con Ourense. Levo anos dicindo. Xa surdiron estas noticias reiteradas veces, comentadas nos plenos de Ourense, e é unha falacia. Vou non dicir máis claro, por se non se entende. É unha mentira. É unha mentira. Vostedes fan demagoxia con eso. Non hai débeda ninguna. Agora, nos rectificamos os erros seus. É profundamente decepcionante comprobar que diante dun documento que é obrigado a asinar e realizar e que ven a corrixir gobernos, erros de outros gobernos, doña Chelo Bispo volva a situarse do lado da demagoxia. Reitero, non se trata de cuestións nin de diverxencias ideolóxicas, nin de matices técnicos. Trátase de adoptar decisións que son necesarias, pero polo visto eso non forma parte do seu vocabulario, doña Chelo. Moitas grazas. Votos a favor? Abstencións? En contra? Moitas grazas.
Pasamos ao punto número 4, que é a autorización para a revisión do contrato do servicio de saneamento. Ten a palabra, teniente alcalde. Bueno, seguimos falando do convenio, o convenio teñeno vostedes aí con todas as características, pero fíxense que é curioso que o anterior convenio de 2006 a 2015 recollía que Vía Aqua lle pagaba ao Concello de Ourense 61.000 euros en concepto de subvención. Fíxese se non sona raro, con concepto de subvención. O sea, isto é un servicio serio. Prestaba o Concello de Barbadás un servicio serio. Chegaba a acordos serios, legais, entre comillas, legais. Chegaba a acordos legais. Unha subvención que tiña que recoller o Concello de Barbadás todos os anos nos seus orzamentos 61.200 euros para logo pagarllos ao Concello de Ourense. E que o millor é que eu, neste sentido, non me chega a sangre ao cerebro para analizar esta situación. O millor é que non me chegou a sangre ao cerebro. E mire que levo anos aquí e nunca sempre me costou entender. E logo, claro, en concepto de subvención. Era así, pero bueno, ahora as contas claras, este convenio ven a poñer as contas claras e os puntos sobre as íes. Isto é para o que sirve este convenio. Vostedes estarán de acordo ou non, porque evidentemente vostedes defenderán a súa anterior xestión, quererán sementar dúbidas na nosa xestión e non o van conseguir, senón, pois como decimos sempre, vayan ao xulgado, todo está amparado por informes técnicos. Ourense está de acordo, Ourense ten informes técnicos tamén. Ourense fixo no seu día informes técnicos que reclamaba 900.000 euros ao ano por este servicio, e agora chegamos a un acordo de que se paguen 310.000 euros. Penso que é un acordo ventaxoso, e os servicios, como falaremos no seguinte punto, non son sostibles así do aire. O diñeiro non cae do aire. E a regularización da subida, do pequeno incremento, faise en base a estes estudos técnicos e non é alarmante. Non é alarmante, pero bueno, eso xo falaremos no último punto da orde do día. Pero falar dun convenio para arriba e para baixo cando os anteriores mandatarios do Partido Popular, naquel momento os dous alcaldes eran do Partido Popular cando asinaron este convenio cunha empresa privada, con todo o que isto conleva, que xa levamos dicindo tanto o alcalde como eu durante todo o pleno, eso sí que sementa dúbidas, pero sementas e quedan aquí sementadas, xa medrarán. Moitas grazas. Moitas grazas. Don Ramón, ten a palabra. É unha pena que sendo pleno pola mañá, que era algo que pedía o Partido Popular durante os primeiros 4 anos que estuve aquí, pues, aquel señor Don Manuel, que creo recordar. Pois mire, nin periodistas, nin xente, non hai aquí ninguén que hoxe deberían estar aquí. Para que oíran a verdade. Mire, con todo o cariño, doña Chelo, que defendera o que acaba de dicir vostede no seu argumentario da súa exposición, que o defendera calquera dos outros concelleiros que están sentados do Partido Popular, pois eu, hasta en certo punto, case o entendería. Pero vostede que estuvo 8 anos no goberno deste concello, defender o que dixo, se vostede cree no que dixo, vamos, unha de dúas, ou ten un problema de non sei como calificalo, ou é que fai demagoxia para que a xente equivocara a cidadanía para que en algún momento dado podan chegar vostedes e ter máis votos. Eu penso que debe ser eso, porque eu considero unha persona moi capacitada intelectualmente para que se crea o que dixo antes. Por lo tanto, para dicirlle á cidadanía, nós estamos a favor desto, porque non queda outra que arranxar un problema que quedou da xestión do seu partido nestes anos no que vostede estuvo 8 anos. Esos son os parches como nas RPTs e como noutras cousas, e estos son os parches. E este concelleiro defende o que mellor sexa para o cidadán. E se só lle sube, é que a subida no saneamento, pois en vez de ser de 5 ou 6 euros, pois sea ao mellor de 1,5 € por mes. Me entende? Cousa que non fan vostedes. Entonces, conseguimos que o Concello de Ourense, pois en vez de cobrarnos o que nos cobraría por toda a auga que entra ali, pois se chegue a unha negociación na que se pague o mínimo. O mínimo que vimos ter que pagar igual. Porque o Concello de Ourense ao final vai non exixir vía convenio ou vía de outra maneira.
Eso é o que lle teñen que empezar a dicir aos veciños. É que nós traballamos aquí para conseguir que este Concello sea o que menos impostos pague da provincia dentro dos que ten que pagar xa por lei. Moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. Si quedan 30 segundos. Gracias. Gracias, Ramón, porque efectivamente... No, tranquilo. Digo gracias, Ramón, porque hai que agradecer ao señor Ramón de que efectivamente o que acaba de decir é certo. Eu non vin a ningún representante do BNG ou do PP connosco aquí sentado falando de cifras e falando de tal, non. Só vir ao pleno a decir que non. E a soltar, como non, esa demagoxia que xa é típica, ese susto continuo á veciñanza. Por certo, vin unha ocurrencia do Partido Popular que parece ser que a solución sería montar unha depuradora en Barbadas. A depuradora, a Edar de Ourense é explotada polo Concello de Ourense, pero foi pagada polo Goberno Central precisamente para darlle servicio a toda a comarca de Ourense. Gracias. Grazas. Don Serafín, ten 3 minutos. Bueno, ao respecto a este tema, nos decir xa o manifestamos no anterior punto, ese voto en contra, non é que estemos en contra de que pagar as cifras que se reseñan, sino que efectivamente deberamos propor unha auditoría externa que realmente clarifique e impoñan blanco sobre negro esa cifra e non coller así, sen máis, ese informe do Concello de Ourense e iso darlle, pois, fe. Entón, bueno, non sei, nos, por eso un pouco nos manifestamos en contra. Non é que estemos en contra de... Hai que pagar o que se debe e os anos que estuveron sin efectivamente facer esa cotización. Bueno, despois, a ver, o que dice o portavoz do Partido Galego respecto aos horarios. Bueno, é que estamos no mesmo, é dicir, no regulamento, no pleno de organización deste mandato, establece que os plenos ordinarios son horario de tarde, 7:30, non fala dos extraordinarios, pero os extraordinarios debían seguir o mismo guión se realmente queremos que aquí haxa unha veciña, haxa un veciño que poda participar e que poda ver o que realmente se decide esta sesión plenaria. En horario de mañá, ás 9 da mañá, a xente normalmente traballa e ten que estar onde ten que estar. Aquí estamos perdendo de traballar un pouco todas e todos. Xa o dixen en varias ocasións. O por un pleno horario de mañá, os funcionarios públicos están aquí, que tiñan que estar resolvendo os seus expedientes, os traballadores da empresa privada que tiñamos que estar facendo o noso traballo onde tuéramos que estar facendo, e os liberados políticos tamén, a dedicación exclusiva do PSOE ou de democracia, que tiñan que estar xestionando as súas áreas de xestión, e estamos aquí. Pero eso porque o señor alcalde quere ter un pleno extraordinario na hora de mañá. Bueno, cuidaos. Plantexe o pleno e o pon cando considera, pero non é o acaído sería polo horario de tarde. Bueno, xa con respecto ao punto, non teño moita cuestión que decir, que he visto tamén a documentación, visto tamén ese informe, e, bueno, sería un pouco repetir un pouco tamén a argumentación do punto anterior, sí que reseñar que efectivamente creo que se falara tamén na comisión informativa, pero no documento non acordo que se pretende aprobar hoxe, hai un verbo de cuestión absolutamente menor, pero o punto cuarto di os actos administrativos anteriores non poderán no seu conxunto o límite de 414.000 euros. Aí hai que cambiar ese verbo, entendo que non superarán no seu conxunto, pero, bueno, en todo caso, que o señor secretario o matiz se así o considera. Grazas. Grazas a vostede, don Serafín. Ten a palabra a dona Chelo Bispo. Mire, señor Rey, empiezo por usted. No fuimos invitados a ninguna... Nosotros nos enteramos el lunes de que traían esto, son pleno extraordinario, ¿vale? A las 9:30 de la mañana, por eso no hay nadie sentado ahí. Un tema tan importante como este. No fuimos invitados, que lo sepa, ¿eh? Vale, que quede muy clarito, señor Rey, ¿eh? Vale. Y segundo, señor Padrón, vamos a ver. Usted lleva 10 años gobernando en este concello. Gobernando, cogobernando, vamos a decirlo. Vale, porque acaba de decir conseguimos, la palabra conseguimos. Eso quiere decir que usted está de acuerdo con todo esto, pero mire, ¿qué ha conseguido usted en 10 años para este concello? ¿Me lo quiere decir? Sí, me lo quiere decir. Ni una moción. Ni una moción en esta última legislatura. Es una vergüenza para la gente que le ha votado a su grupo. Pero bueno, me voy a callar. Demagogia sí que hace usted y el señor Rey, cuando pertenecía a otro lado, y ahora, vale, es el acompañante del señor alcalde en todos los actos. Hombre, es un avergüenzado el coche de policía, señor Rey. Vale.
¿Una foto? El alcalde es el que tiene que estar. Que es el jefe de la policía local. Ríase, ríase. Pero mire, vamos a ver, vamos a lo que nos atañe en este momento, que es defender este punto. Antes decía claramente, y la señora teniente alcalde decía, llevan ustedes aquí desde el 2015. Vale, si ustedes ven algo ilegal, mire, nosotros no hacíamos los convenios, yo entré en el 2007. Esto se firmó en el 2006, yo no estaba. Vale. Segundo, el Partido Popular tenía técnicos igual que ustedes los tienen ahora mismo. Entonces, los técnicos serían los que tienen la responsabilidad, porque cuando se firma, creo, y ustedes aclárenmelo, cuando se firma un convenio, son los técnicos los que hacen los informes. Y el técnico que ha hecho este informe, se lo recuerdo, pone, o presente informe, se lo vuelvo a leer, para a ciudadanía, señora teniente alcalde. O presente informe non ten carácter preceptivo nin vinculante. É que en informa non dispón de coñecementos técnicos. Voy a gritar como el señor Rey, a ver si le oye, porque mi cerebro no lo coge. A ver si el suyo sí. Non dispón de coñecementos técnicos suficientes para valorar os datos de consumo e costes. Vale, señora teniente alcalde, llevan desde el 2015, se lo recuerdo. No echen responsabilidades a esta señora, vale, portavoz del Partido Popular, con 5 concejales más. ¿De acuerdo? Yo no tomo las decisiones, las se toman en conjunto. Y ahora voy a ver si me queda algo de tiempo. Revisión del contrato. 7 segundos. 7 segundos. Nada, pues continúo el segundo. Creo que les quedó muy clarito, No, señora. doña Chelo, non ten máis turnos de palabra. É o segundo xa. Se non me equivoco, é o segundo turno, non? É o primeiro. É o segundo. No, é o segundo. Segundo, neste punto é o segundo. Para contestar. Claro. Ten vostede un minuto, doña... Un minuto non, ten 3. Que é a miña segunda intervención. Sí, perdón, sí. A segunda intervención sou así. Creo que xa me fixo mismo antes, pero bueno. No. Sí. Sí, que lle falta a segunda, sí. Sí, falta a segunda, sí. Doña Chelo, por favor. Bueno, debe ser esa a razón. Mire, teño resposta para o que vostede di, É bastante máis contundente do que di. Perdón, un momentiño. Tivo algún problema para falar? Hasta ahora cumpliu os tempos turnos de palabras, sí, verdad que sí? Non me dé ordes que quen dirixo o pleno son eu, doña Chelo. Claro que o dirixo eu. Dona Victoria, ten vostede a palabra. Moitas grazas. Eu, sobre todo, porque eu penso que os grupos da oposición, o señor Serafín entendeu-no ben, eu penso que ila ahora síntese un pouco que lle gustaría apoiar isto ou absterse, pero bueno, vexo que entendeu ben, pero vamos a aclaralo. Ao Partido Popular penso que o entendeu ben, pero ao mellor interessalle seguir manipulando a información. Entón vamos a aclaralo ao mellor para a xente que nos está escoitando, que vostede sempre dice que hai tanta xente aí detrás escoitándonos. Vamos a aclarar. Débenselle ao Concello de Ourense 900.000 euros, que ten Viacua nunha bolsa. Ese diñeiro non vai salir do peto dos barbadenses, porque xa o Concello de Barbadás, desde que caducou o convenio, seguiu entregando 60.000 euros a Viacua. E Viacua, os 118.000 máis os 60.000, tenos nunha bolsa, embolsounos, por decirlo de alguma maneira, embolsounos, tenos nunha bolsa. Entón, ahora vai nos recuperar, vai nos liquidar, e nos pagamos ao Concello de Ourense. Entón, quero que quede claro, porque vostedes sempre se metan a dúbida con estas cuestións económicas. Entón, isto non lle vai costar diñeiro aos barbadenses. Despois, falan vostedes dos informes e de que o técnico de Administración Xeral fala de que non pode decir que esos datos son reais. E que os datos reais xa foron contrastados ca empresa adxudicataria, que é a que depura as augas residuais en Reza, e co propio Concello de Ourense e cos seus técnicos, entre as tres partes que negociamos, xa se contrastaron os datos. Un técnico de Administración Xeral está hasta un límite para emitir informes xurídicos, pero os datos técnicos están contrastados por 2 administracións e por unha empresa adxudicataria que é a que ten os datos reais, que é o que se depura en Reza. Cantos metros cúbicos chegan a Reza? Pois a estimación é esta. E antes íbamos a pagar as pluviais. E gracias a este goberno e a xestión que fixo, xa non pagamos as pluviais. Pagamos solo agua que sale, agua que entra, agua que sale.
Entonces penso que temos que ser realistas e valorar tamén o traballo de todo o mundo, non só dos políticos, sino dos técnicos e, sobre todo, chegar a un consenso que non é fácil en moitas ocasións. Bueno, as cantidades son reais e o convenio obedece a moitos meses de negociación, moitos meses, moitos documentos que non teñen por que vir aquí, porque son tomas e dacas, e ven e viene, e son 600.000, son 900.000, xa yo dixen, e volvo a repetir, eran 900.000 o que nos pedían, e agora temos que pagar 310.000. Co cual, 60.000 xa os estábamos pagando a Viacua, máis a outra cantidad que ya hai que pagar. Entonces eu penso que está todo aí nas cifras económicas que vostede está acostumbrada a manexar. Cifras económicas está todo claro e diáfano. Outra cousa é que queira vostede asimilar e asumir que este goberno fixo ben as cousas. Moitas grazas. Moitas grazas, dona Victoria. Don Ramón. Vamos a ver, con respecto aos horarios, polas tardes xa ve a xente que hai. O sea, que aquí tanto ten que se poña pola mañá, pola tarde, a mediodía ou fin de semana. Eso é un problema por outras cousas que habría que analizar, porque a xente non... Bueno. Doña Chelo, este concelleiro fixo 70 mocións do seu puño e letra, con todo o que consideramos nós a nosa iniciativa, que estamos veciñal aquí, que nos siguen poñendo os cidadáns aquí, o que considera que debe ser para o funcionamento deste Concello. Non nos vamos seguir inventando mocións, me entende? O que vamos é a traballar en as nosas aportacións, traelas que o goberno as faga. Ao ser, como sabe vostede, é un goberno en minoría, non hai maiorías absolutas. Polo tanto, nós vemos aquí non a poñer trabas nas rodas. Desde o primeiro día. E leva feito máis este grupo independente neste Concello. Polo Concello que fixo vostede nos 8 anos que estuvo no goberno deste Concello, como nos 4 que estuvo na Deputación. Lémbrese. E gracias a esta iniciativa veciñal que eu represento aquí, gracias, vou non dicir así ben claro, este Concello é dos concellos, senón o que menos impostos paga da provincia. E senón, cando o señor Padrón xa non este aquí sentado, ou non haxa unha representante aquí dun grupo independente, ou xa haxa maiorías absolutas, van a saber os veciños, van a acordar do señor Padrón. Entende? Pero cando digo señor Padrón non é a miña persoa, senón é o que os representamos. Vale? Porque cos nosos erros ou cos nosos acertos sempre intentamos que o Concello avanzara e parchear todo o que vostedes deixaron mal atrás e intentar negociar por o ben da maioría dos cidadáns, non en temas particulares de ninguén. Moitas gracias. Brevemente. Insisto en no agradecemento a Ramón porque efectivamente é unha das persoas que, tal como acaba de decir el, pois é o do que aporta ás áreas de goberno. Señora Chelo, e por ende todos os grupos da oposición, o dereito a información dos grupos políticos é algo existente. Poden vostedes preguntar acerca de calquera cuestión que corresponde ao goberno, como, por exemplo, esa inquina que teñen que eu salga nas fotos. Por exemplo, poden preguntarme vostedes por que isto é unha presentación dun coche da Policía Local? Pois mira, non sei se entenden, bueno, porque me apetece a min e a ti e xa está, é dicir, basicamente creo que vostedes están acostumbrados a gobernar en maioría absoluta e non saben o que é pois cogobernar, gobernar en coalición, con diálogo, e que determinadas áreas de goberno, como pode ser a área da Policía Local, pois o alcalde delega moitas cousas en min, no funcionamento diario. Ten que rematar. Así que, nada, bueno, eso, que noraboa por conseguir un coche da Policía Local, alcalde. Grazas, é moito. Don Serafín, por favor. Cando queira ten 3 minutos. Non vou investir tanto tempo. Bueno, a ver, 3-4 cuestións así breves ao respecto, porque a argumentación está dada, xa viña do punto anterior e prácticamente non tiña moito máis que decir. Bueno, dicir a señora tenente alcaldesa, que o BNG non se arrepinte para nada do que votou, é dicir, nós votamos o que votamos en base ao que figura nos expedientes e a argumentación que puxemos por riba da mesa. Non podemos aprobar algo que non hai unha base material concreta que nos permita decir que sí. Se vostedes o fan, allá cuidaos, nós non.
Bueno, ao respecto de o portavoz de Democracia, que lle agradece ao señor Ramón e nos critica a los outros e tal. Bueno, claro que lle ten que agradecer moito ao señor Ramón, porque o señor Ramón leva anos sendo o señor o octavo concelleiro do PSOE, entende? É dicir, aprobándolle todo e cuando necesita, cuanto necesitan para ter a maioría absoluta desta corporación municipal. Entón, polo tanto, ten que lle agradecer moitísimas cousas. Mais o PSOE que vostede, pero claro que lle ten que agradecer. Iso é evidente. Nada, simplemente, é unha cuestión anecdótica, porque, bueno, podía esperar para o pleno extraordinario, pero xa que se falou do coche a policía local, bueno, dar fotos e dos vídeos é que gustalle máis que os nenos as piruletas nos colexios, é dicir, pero bueno, pareceme moi ben que salgan no que queiran, cando queiran e tal, pero bueno, aí, en unha área que non é a súa, pois, a verdad que vostede non pinta moito, pero bueno, en todo caso, si o señor alcalde le faculta a posibilidade de que valle, que se monten los coches e que fagan o que consideren allá, cuidado. Ahora, sí hai unha cuestión de matiz, que é de matiz, pero que para nós sí que é trascendental, que é o das banderitas españolas nas portas do coche da policía local. Non é obrigado. É policía local, o meu criterio non é obrigado, teria que consultar, pero non, para nós non é obrigado, entendemos que non é obrigado, non é unha forza como a da Garda Civil ou da Policía Nacional, que sí que terán que ter unha obriga de ter unha bandeira referida ao seu estado, nós con ter a bandeira do noso país sería absolutamente suficiente. Eu creo que aí que se columpian, pero bueno, allá cuidados. Moitas grazas, don Serafín. Doña Chelo, tenen 3 minutos. Concuerdo con usted, señor Sarín. Estamos concordando últimamente. El octavo concelleiro, ahí está, que no ha conseguido nada, aunque él diga demagogia total. Pero bueno, mire, señor Rey, me da que pensar mucho todo lo que estoy viendo últimamente. Me da mucho que pensar a nuestro grupo. No, don Daniel, yo por no favor. entro. Ojalá, Por favor. a ver, eso es una decisión Doña suya. Chelo, don Daniel. Está vostede no seu turno de Sí, palabra, non eso entre no es una galiñeiro. decisión suya lo que usted haga en el 2027, no es del Partido Popular. Pero mire, la delegación es del señor alcalde, no es suya. Vale. No se puede pretender que deleguemos sin conocer el contenido real del convenio, sin saber los compromisos económicos, técnicos y administrativos que se van a asumir. Justamente por ser un servicio esencial, cada paso que se dé debe pasar por el Pleno, con transparencia, con información y con el debido debate. Porque, señor alcalde, cuando se oculta información o se evita el debate público, lo que se pierde es la confianza. Y lo que nosotros no vamos a permitir es que se siga gobernando a espaldas del pueblo. No hay transparencia, no hay información y aún así pretenden que levantemos la mano y aprobemos algo a ciegas que no va a pasar por el Pleno. Eso no es buena gestión, es oscurantismo político. Y por si fuera poco, todo esto llega justo después de una subida injustificable de las tarifas del agua. Sí, una subida que golpea directamente el bolsillo de nuestros vecinos sin que nadie haya dado una explicación convincente. La cuota fija de servicio ha pasado de 1,99 a 2,15. La cuota de consumo, que antes era de 0,39, ahora se divide en 3 tramos. De 26 a 100 metros cúbicos subirá a 0,52 por metro cúbico. Y a partir de 101 se dispara a 0,57 por metro cúbico. Explíquenle ustedes a las familias de Barbadas que no llegan a final de mes que se le va a subir otra tasa. Nosotros defendemos la cooperación entre administraciones, por supuesto que sí, pero cooperación no es sumisión, ni delegación ciega, ni renunciar al control democrático. Cooperar es hacerlo con transparencia, igualdad y claridad. Por eso decimos alto y claro, no se puede aprobar algo que no se ha explicado, sí lo ha explicado la señora teniente alcalde, pero no vamos a ver esos convenios, no los vamos a ver. Ni se puede delegar a lo que afecta a los bolsillos de los vecinos sin pasar por pleno. Y lo decimos también por responsabilidad, porque detrás de cada cifra, detrás de cada convenio, hay familias que lo están pasando muy mal. Por eso, señor alcalde, le pedimos respeto a esta institución, respeto a los concejales que representamos a la ciudadanía y respeto a los vecinos de Barbadas que merecen saber que se está firmando en su nombre. No vamos a ser cómplices de la falta de transparencia. Nuestra posición es clara. Votamos en contra porque defendemos el control, la transparencia y la participación. Votamos en contra porque no vamos a avalar más subidas de tasas encubiertas. Y votamos en contra porque no estamos aquí para decir sí a todo lo que proponga este grupo de gobierno. Gracias, señor Gracias a alcalde. vostede, doña Chelo.
Ten a palabra, señora Tenente Alcalde. Moitas por un minuto. grazas. Non entendo por que dice que non ten información cando o convenio está aquí e está pasando por pleno. É que iso é unha mentira, non se lle pode mentir á cidadanía. Esas persoas que están aí escoitándonos, a que vos parece que solo a escoitan a vostedes, non, escoitannos a todos. Escoitan o que decimos, persoas serias, todos, creo que somos. Entón non se pode decir que non se trae información al pleno cando se trae o convenio. E aquí está o convenio, está pasando por pleno. Este é o convenio. A disposición da cidadanía e de vostedes. Entonces non minta, non tergiversa a información, como fai na maioría das ocasións. Rematou. Si, só era un minuto, por eso. No, pues Iba a entón, decir algo máis, pero non sei que non me dá tempo. Moitas grazas. Mire, vostede, doña Chelo, primeiro agradecerlle aos concelleros e concelleras que fan aportacións a este goberno, a este pleno. Eso é o que agradecer, aportacións. Esas aportacións precisamente ao final derivan ou consiguen cousas. A negociación é precisamente eso, gobernar é a arte da negociación. Este goberno negocia. Con quen se presta a negociar, dona Chelo? Con aquela persoa, como pode ser vostede, vocera do Partido Popular, que sistemáticamente está na negación, non negociamos. Non negociamos, doña Chelo. Con vostede non. Porque vostede sabe perfectamente que este convenio é imprescindible, é necesario. Vostede ofreceu aquí algunha alternativa máis alá dunha auditoría. Sabe vostede que esa auditoría vai concluir o que se está concluindo aquí. Vostede sabe perfectamente que os traballadores e técnicos deste Concello fixeron un esforzo inxente, acompañados dos políticos deste Concello, acompañados dos políticos do Concello de Ourense e acompañados dos técnicos de Ourense. Dito eso, vostede está pondo en entredito a labor do funcionariado tanto do Concello de Ourense como de Barbadás. Está vostede dubidando da capacitación técnica que poden ter. Vostede xa que se dubida dos de Barbadás, díxemolo aí, para vostedes. Pero dubida da lealdade e do bo facer e da capacidade técnica dos técnicos, valga a redundancia, dos concellos de Ourense. Pretende decirme aquí que os funcionarios do Concello de Ourense están falseando documentos e datos? Pretende dicirme eso? Eu, francamente, estou alucinando, e permítame esa expresión. Mire, oscurantismo non hai ningún desde o momento en que esta documentación, toda esta documentación, foi a unha comisión informativa. E que pregunta fixo vostede, doña Chelo? Este rosco non hizo ni la máis mínima pregunta. Cero. Como mismamente fixo en toda a súa trayectoria política pola Diputación. Ni unha sola intervención en defensa dos intereses de Barbadás. Esa é a súa trayectoria política. Reitero o que dixen sobre os técnicos. Mire, don Serafín, teño as cuestións aquí un pouco deslavazadas porque é tomando nota en función das súas intervencións. Don Serafín, vostede sabe que cando se está no goberno, porque vostede estivo no goberno, os concelleiros e concelleras traballan mañá e tarde. Vostede vai me negar que vostede non traballaba pola tarde? Sí que traballaba, afirmo eu. Afirmo, polo tanto, o que non fagamos esta mañá, farémolo pola tarde. Don Serafín, entón, creo que esa apreciación dos horarios sobra un pouco. E máis, eu dou fé de que vostede traballaba pola tarde. E vostede pode dar fé de que eu tamén. Polo tanto, eso. Mire, volvo a reiterar, non hai débeda con Ourense. E se non se pagou no seu momento por parte de Viacua, porque Viacua era quen tiña o diñeiro depositado polo Concello de Barbadás, foi porque Ourense non o reclamou, doña Chelo. Non vou a por adxetivos á actuación do Concello de Ourense, non o vou a por. Pero vostede, se lea a prensa, que confío en que a lea, terá lido reiteradas veces que o Concello de Ourense falaba de que tiñamos unha débeda con eles de 1 millón de euros. Pois ben, mire, quen non se leu ao mellor o documento do convenio é o Concello de Ourense. Eu respostei reiteradas veces, que Barbadás non tiña ningunha débeda co Concello de Ourense. Ningunha. E así se demostran cos feitos agora mesmo. Ben, se non o quere entender, pois non o entenda. Non o entenda. Eu tampouco vou entrar co señor Serafín en cuestións ideolóxicas sobre banderitas ou non banderitas. De momento, afortunadamente ou desafortunadamente para vostede, pertencemos ao Estado español, actualmente oficialmente chamado Reino de España. Entón, eu non vou entrar nunha dinámica de retirar bandeiras de ningún sitio. De ningún sitio.
Mire, eu creo que hai que valorar o traballo que se fixo por parte dos técnicos, que vostede agora mesmo non o valora. Estas propostas que veñen aquí non son o resultado de no, dona Vitoria, don Daniel, don alcalde decidiron isto. Non, non, non. Dona Chelo confíe nos técnicos porque fan un bo traballo. Pouco máis que decir. Falta de lealdade institucional ao pleno. Onde estamos agora mesmo, doña Chelo? Estamos actuando incorrectamente, señor secretario? Hai algún incumprimento da legalidade ou estamos actuando conforme ao que indica a lei? No seu parecer non. Sabe onde está o risco xurídico, doña Chelo? No contrato que forma, contrato, convenio, pacto, acordo, ou como lle quera chamar, que firmou o que firmaron os seus compañeros no seu día. Non se pode subvencionar unha empresa privada. Non se pode subvencionar unha empresa privada por un servicio público, doña Chelo. Subida injustificada da auga. Bueno, de verdade, a auga neste concello sube conforme o IPC, conforme un contrato que suscribiron vostedes. Debía decirlle ás familias de Barbadás, porque vostede non aportou aquí ningunha alternativa, debía contarlle ás familias de Barbadás o custe dunha depuradora que, se non me equivoco, isto pode estar errado, que sufragou, no caso do Ourense, que lle presta servizo a Barbadás, que sufragou o goberno de España, pero unha parte creo que tamén a tivo que aportar o Concello de Ourense, creo, non estou seguro, ou a Xunta. Bueno, pois, todos esos diñeiros tamén saen dos petos dos veciños e das veciñas de Barbadás. Pero sairía aínda máis no caso de que houbera que construir aquí unha depuradora. Dito eso, tampouco hai lugar onde. Grazas á súa xestión urbanística. Pero dito eso, insisto, o custe dunha depuradora pode rondar en torno a 4 millóns de euros. San Cibrao agora benefíciase tamén dunha depuradora sufragada polo goberno de España, pero porque San Cibrao o precisa e é imprescindible. Entón, eu quero que medite vostede sobre eso e que en lugar de andar colgando publicacións demagóxicas nas súas redes sociais particulares onte pola noite, medite, reflexione, pense, elabore un discurso coherente conforme as necesidades deste Concello. Non algo aleatoriamente porque hai que fastidiar al gobierno, porque hai que negarse a lo que hace el gobierno. Non, doña Chelo, non. Votos a favor. Perdón. Unha precisión, como ben decía o señor Serafín, no punto 4, que xa se informou na comisión informativa, que os actos administrativos anteriores non poderán superar. Entón, inclúese ese verbo, non poderán superar. Vale. Votos a favor? Abstencións? En contra? Ben. Pasamos ao punto número 5, que é o expediente 8052, modificación da ordenanza fiscal número 7, reguladora da taxa pola prestación do servicio de vertidos de augas residuais de calquera clase. Ten a palabra a tenente alcalde, neste caso, 5 minutos. Moitas grazas. Bueno, aí teñen os datos da modificación desta ordenanza na que se establecen 3 tramos de 0 a 25 metros cúbicos, de 26 a 100 e de máis de 100. Evidentemente, os de máis de 100 xa é moi raro que se produzan, son casos contados, favas contadas. E a maior parte das persoas afectadas por esta modificación da taxa, o 90%, é dicir, 5.000 personas, pois vense afectadas por un pequeno incremento que apenas ten impacto, pero que é necesario para a sostenibilidade do servicio. Escasamente son 2,5 euros por recibo, que vostedes saben que é bimensual, e sube, como decía, moi pouco respecto das primeiras estimacións, e co punto de encontro con Ourense sube dun xeito sostible e asumible pola veciñanza. 2,5 euros é pouco máis dun euro ao mes. Outra cousa son as contas que fai doña Consuelo Bispo, que aí xa nesa manipulación contable xa non entro, porque evidentemente este goberno non pode entrar porque xa é unha cuestión meramente política e propagandística. Apostamos pola redistribución, evidentemente, e polo consumo responsable da auga. Hai que ter en conta que cuanto máis consumes, máis contaminas.
porque máis augas residuais vertes. Entonces, esa é a dinámica e ese é o espírito desta pequena subida. Falaban antes de falsear datos. Como vamos a falsearnos uns datos dunhas cantidades de auga que chegan á depuradora? É que eu, de verdade, señora Consuelo Obispo, unha cousa é estar na oposición e outra cousa é facer propaganda día tras día, minuto tras minuto. Falsear uns datos que aporta unha empresa adxudicataria que vostedes, aínda que non estuvera no goberno, vostede é membro do Partido Popular, eu algún día non estarei no goberno, ou mellor estamos na oposición, e eu seguirei sendo socialista, e seguirei apoiando aos meus compañeiros, aínda que eu non estuvera no goberno. Ai, eu non fui. Quedas tú, que el outro non. Non, por favor. Vostede ten que asumir que está nun partido político e ese partido político tomou unha serie de decisións, entre elas asinar, o sea, licitar non, porque creo que non se chegou a licitar, asinar un convenio e prorrogar un servizo que naquel momento, si é verdade, inicialmente era levado propiamente por o Concello de Barbadás con personal propio, que foron cando se puxeron moitas das tubaxes que se instalaron no rural, fixeron os traballadores municipais. O sea que a empresa, ainda por encima, aforrou un pastizal, porque a inversión gorda fixo o Concello. Cando xa o Concello había feito a inversión gorda na rede de saneamento, foi cando yo axudicou case a dedo a unha empresa. Hombre, e vostede falame de falsear datos, unhos datos que chegan á depuradora de Reza. E, bueno, antes, cando me quedaba escaso tempo, vou aproveitar o tempo, porque logo terei máis intervencións, para falar do que ben decía o alcalde de negociar. É que hai que negociar. Sexa quen sexa, estés no goberno, estés na oposición, vostedes non teñen ese talante negociador. Pois o señor Ramón Padrón teno, o señor Daniel Rei teno, e o señor Sarín en determinados momentos tamén o ten. Por lo menos sentarse a negociar. E sentarse a pensar no beneficio da veciñanza. Como fan outros gobernos, os gobernos progresistas negociamos. Temos ese defecto, para vostedes será un defecto, para nós é unha virtude. Entonces, todos estos tres asuntos que traemos hoxe aquí ao pleno están feitos en base a unha negociación, sí. E hai concelleiros que ao mellor están de acordo con esta pequena suba porque é sostible e non ten un impacto para a cidadanía. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra don Ramón. Bueno, pois moitas gracias tanto ao portavoz do Bloque como do PP, porque me acaban de poñer en bandexa o que vou a dicir. A ver se os coita a xente que nos ve ou que os lean as actas, que non creo que sea ninguén. Dixo, vou a repetir, gracias a este concelleiro, queda demostrado aquí, que os veciños de Barbadás van a pagar menos impostos dos que tiñan que pagar por 10º ano consecutivo. Doña Chelo, votamos en contra, faltoulle dicir, votamos en contra porque non estamos no goberno. Eso é o que tiña que dicir, pero con mayúsculas. Ao final de todos os votamos en contra porque non sei que, votamos en contra porque non estamos no goberno. Se aplicamos o seu argumento, este concelleiro votaría hoxe en contra aquí. Ainda que, bueno, xe como faltan aquí personal, pois saldría aprobado igual porque o grupo de goberno pois é máis numeroso, ainda que eu votase en contra. E se votamos en contra, en vez de valerlle o recibo aos cidadáns €1 ao mes, pois esa subida en vez de €1 ao mes, pois ao mellor, ao mellor non, iba a ser de 5 ao mes. Ben, entón os veciños que sepan eso. Eso é o que teñen que saber. E esa é a realidade, non é outra. Non os engañen máis. E isto que tiña que ser un pleno de cousa técnica, porque de responsabilidade, está no convertindo nun pleno político. Señor Sarín, mire, para min xa perdeu a dignidade e a coherencia, claro, me teño que contestarlle esas burradas que están dicindo. Señor Sarín, usted perdeu a dignidade e a coherencia todo, e xa utiliza os argumentos do Partido Popular. O sea, acaba de dicir que aquí o sea, a democracia que a conforman maiorías e se traballa para as maiorías, acaba de dicir que ríndose como quen que eu apoio aquí ao goberno, o octavo concelleiro. Vostede, que gobernou neste concello gracias a que eu tuven que votar a favor dun goberno PSOE-Bloque. Senón vostedes non gobernaban na vida. E vostede cunha dedicación exclusiva, ademais. Porque eu nese pleno tiñame que abster. Me entende? E quen gobernaba? A forza máis votaba, que era doña Chelo. Quen non vería? Tirarse dos pelos? Pois non, por responsabilidade, favorecimos un cambio aquí. E eu quedeime na oposición. E apoiei moitas das súas iniciativas. E máis, nun pleno no que a vostede
o condenaban aquí xa. Sabe o único de concelleiro que o defendeu? Acórdase, lémbrase. Moitas gracias. Non sei se quere intervir, que dalle moi poquinho tempo. Nada. Solamente era por facer 2:45, referencia doña Chelo. solo por facer referencia a vehemencia deste pleno que me gusta o tono, non vai a despensar. O que decía antes Vitoria, mira, non fales de embolsar, porque eso lembra a prácticas escuras de determinados persoeiros do pasado. Fal máis ben ingreso en conta que non embolsar, que lembre esas bolsas negras da basura. Moitas grazas. Don Serafín, en 3 minutos. Perdón. Quedaban 5 segundos. No, xa non quedaba nada, xa se superaron con creces. Despois na seguinte. Tamén se pasa. Só é unha frase, nada máis. E miren, o señor Padrón non o chaman sempre para dicir as cousas. O señor Padrón ten a sana manía de vir de vez en cuando polo Concello a pedir información aos técnicos e saber como anda o Concello. Don Ramón, xa está. Me entende? Preocúpase deso. E non o están chamando para dicir, mira, ven que porque vamos a facer isto ou aquilo ou outro. Moitas gracias. Grazas a vostede. Don Serafín, por favor. Sí, bueno, 4 ou 5 cuestións así de matiz, porque tampouco me dá. Pero bueno, vamos a ver, o convenio. O convenio é iso, un copia e pega, xa o dixe nas intervencións anteriores, dun documento que vende o Concello de Ourense, que poden ser os datos reais ou non sobre o requido na EDAR e do que di Viacua. Pero, desde logo, hai un informe do técnico municipal que di que non tiene base material para acreditar o que sostén ese convenio. Por lo tanto, apróbeno, está aprobado, perfecto. Apróbano vostedes. O BNG non, o BNG deu unha alternativa. Bueno, respecto ao tema da bandeira, non vou entrar moito en eso, pero bueno, entendemos que non, para o BNG eu creo que aí a policía local non ten por que estar como bandeirita do Estado español. É dicir, a cousa, se repito, se a Guardia Civil, se a Policía Nacional, serían outras forzas de ocupación do Estado, ou forzas de seguridade do Estado, pero non, de logo, a Policía Local, que se debe aos intereses da veciñanza e aos intereses do propio Concello de Barbas. Por tanto, eso aí, eu creo que está fora de lugar. Pero, bueno, eso é o que opina o BNG. Vostedes opinan doutro xeito. Bueno, decir que sí, según a documentación, vese no documento número 2, a publicación no boletín de desaprobación definitiva da ordenanza reguladora do vertido de aguas residuais, que se modificou ano pasado e que se incrementaba con base ao IPC, no que nos concordábamos tamén, porque nos parecía correcto este tipo de cuestión, pero agora, vindo a documentación que se presenta neste expediente, pois, efectivamente, hai cambios moi importantes e hai, digamos, as cuotas de servizo incrementanse no 8%, chegan, según o que propoñen aquí, a un 2,5 euros mes, o tramo de 0 a 25 metros cúbicos, que é o que ten a gran maioría das familias deste Concello, incrementase un 23%. Bueno, podrán considerar que é moito, pouco ou menos, pero os salarios da clase traballadora deste país non suben o 23% dun ano para outro, que non? Sin embargo, isto sube. E voten fagan os números, se queren, que tamén os fixen. O tramo segundo de 26 a 100 metros cúbicos sube un 33%, pasa a 0,52 euros metro cúbico. O tramo de máis de 100 metros cúbicos, 101 metros cúbicos superior, incrementase un 46%. Bueno, evidentemente, esos incrementos, lógicamente, van a ser en función tamén de grandes empresas ou hostelería, etc. Vale, que tal. Pero, ao respecto do que supón, xa digo, os salarios non se incrementan nesa proporción. Bueno, depois, dice o portavoz do Partido Galego que gracias a él que a veciñanza pagará menos. Está pagando menos. Non sei o que votará neste punto, pero non me coincide, Se aproba este punto, a veciñanza vai pagar máis. Iso teño claro, porque yo acabo de dar as cifras. Claro, vostede vota o que considere. E o BNG tamén. O BNG votará en función de manter unhos servizos públicos de calidade e que efectivamente iso non supone un incremento. Grazas. Grazas a vostede. Doña Chelo, supoño que é vostede quen prosigue. Sí, continúo yo, señor alcalde. Vamos a ver, no pongan palabras en mi boca. Vale, señora teniente alcalde, yo no dije en ningún momento que falseaban datos. Lo ha dicho usted. Vale, no he dicho que falseaban datos.
Lo he dicho de otra manera, pero esa palabra no. Y que, en primer lugar, yo no tengo ninguna duda, ni el Partido Popular de Barbadas, de los técnicos de este Concello de los de Ourense. Pero mire, igual que ustedes están poniendo en duda los técnicos que hicieron firmar el convenio en el 2006 y que yo asumo como Partido Popular. Pero tengan cuidado también con lo que dicen ustedes, porque ustedes firman a través de unos técnicos que hacen, tanto de Ourense como los de Barbadas, los informes. Pero nosotros, tanto el señor del BNG como el señor Sarín, como el Partido Popular, se basa en un informe jurídico técnico que ha hecho un técnico de este concello. Entonces, no estamos tan equivocados, ¿eh? No estamos tan equivocados. Mire, señor Padrón, se lo acaba de decir bien el señor Sarín. ¿Usted qué está diciendo? Piense lo que está diciendo. A mí no me hace gracia ninguna. Usted está diciendo que no, por su parte los vecinos de Barbadas van a pagar menos. Mire, a ver, la subida está ahí. ¿O quiere que se la vuelva a repetir? ¿Quiere que se la vuelva a repetir? ¿Pero usted qué está diciendo? Vale, a ver, usted no es el octavo concejal. Mire, le voy a decir una cosa a todos los ciudadanos de Barbadas. Vale, el Partido Popular ha sido llamado en 10 años 2 veces por ese señor, cuando usted no quería votar a favor del cuartel de la Guardia Civil. Y la última vez fue hace pocos días. En 10 años. Pero mire, nosotros también nos interesamos, porque yo hablo, señor Rodrigo lo puede decir, señor secretario, yo cuando necesito algo, llamo aquí a este concello. Puede corroborar que yo hablé hace pocos días con él. El señor Diego de Abel, lo mismo. Yo cuando tengo dudas, hablo con la señora interventora que está ahí sentada, cuando tengo alguna duda, hablo con ella. Entonces, mire, a mí no me hace falta venir yo con llamar y arreglar mis problemas, o sea, mis dudas ya lo sé. Vale, no tengo por qué venir a este concello como usted, que viene a otras cosas. Yo no, ¿entiende? Yo no, y se lo voy a demostrar. Se lo voy a demostrar, no se preocupe, ¿vale? A ver, no piense mal, no piense mal, señor Padrón. Doña Chelo, eu pidolle que non interveña cando alguén lle inquire. Siga na súa intervención e punto. Yo no estoy diciendo nada malo del señor Padrón, que quede claro, ¿vale? Porque aquí se interpretan las cosas ya por lo malo. Sigo diciendo, cuando necesitó el señor alcalde, llamó al Partido Popular. ¿Vale? Y sigo diciendo que hay un informe donde nosotros no lo vemos claro y por eso no podemos aprobar. Ten que rematar, doña Chelo. La segunda intervención, señor alcalde. Gracias. A vostede. Ten a palabra. Moitas grazas. A ver, vostede fala de que un informe do técnico da Administración Xeral non lle ofrece, o sea, que deixa no aire. Pero que un técnico da Administración Xeral non ten acceso a datos técnicos. Os datos técnicos, xa llo dixemos, ofreceunos e deunos e utilizáronse por parte do Servicio de Infraestructuras de Ourense. Técnicos. Non lle valen eses datos técnicos de Ourense. Los técnicos de Ourense non le gustan. Le gusta máis el de Barbadas. Cuando le interesa, claro. Porque deja en el aire que no existen datos, porque los datos técnicos ya no los da el Servicio de Infraestructuras, que es quien maneja los datos en metros cúbicos, y ya nos los da Viacua. Esos datos están contrastados entre a empresa e o Concello de Ourense. Nós vertemos en Ourense, non autovertemos en nós mesmos. Entón, o técnico da Administración Xeral dá o informe como dá, en base a outros datos. Pero il só pode decir e cerciorar que, evidentemente, il nese momento non ten ese dato. Por que non o ten? Porque o ten o Servicio de Infraestructuras de Ourense, que ao mellor ten 10 ou 15 traballadores manejando eses datos. E ten os Viacua, que é quen verte. Que de verdade, que sempre sementando esa dúda oscura. É vostede oscura, de verdade. Cando fai isto, eu non sei que pensar de vostede. E fala, es que yo llamo al concello, llamo al secretario, llamo al interventor. Hombre, claro, llama porque tiene que solventar dudas, pero eu falolle de negociación política, de coller e petar na porta, como dice Ramón Padrón, petar nas portas, e dicir, señor alcalde, mire, gustaríame negociar este tema da auga, mire, como vai? E preguntarlle ao alcalde, porque ao fin e ao cabo os concelleiros e as concelleiras somos o alcalde, son os que toman as decisións. Finalmente son os que toman as decisións. Requiren informes técnicos, en base aos informes técnicos e ben asesorados por todo o mundo, toman decisións. Pero con quen ten que negociar vostede? Non ten que negociar nin ca interventora, nin co secretario, nin con Diego. Ten que negociar co alcalde ou cos concelleiros.
chame algunha vez aos concelleiros, intente negociar, eso é como se sosteñen os gobernos progresistas. Pero claro, progresista, esa palabra a vostede por dalle un pouco de repelús, imagino. Pero os gobernos progresistas, está máis que demostrado, sosteñense en base a negociacións. En base a que un concelleiro, sea Ramón Padrón, sea Serafín ou sea Daniel, pois chama e intenta falar, e intenta chegar a acordos, e intenta interesarse por os asuntos, e dicir, ostra, en vez de subirlle 2,5, por que non lle subimos tal? No, vostede non fixo nada, pois viene aquí, suelta su discursito, queda de maravilla ante esa audiencia que tanto le escucha, pero claro, los hechos son los hechos. Que su participación en cualquier tipo de negociación en este Concello é el conjunto vacío. Moitas grazas. Moitas grazas, dona Victoria. Don Ramón. Señor Serín, vostede quéreme facer tonto a min e ao resto da cidadanía de Barbadar, non? Porque ten a documentación toda encima da mesa. É o concelleiro deste concello, polo que cobra unhas asistencias e todo, e é capaz de dicir que non lle rebaixamos o imposto á cidadanía. Porque sabe vostede ben que se non firmamos este convenio, que é o menos lesivo para o Concello de Barbadás, porque só nos van a cobrar a auga, o sea, a auga que botamos da que consumimos como auga da traída, porque se nos cobran toda a auga que vai ali parqueta aquela do pabellón, cuidadito, porque van as augas pluviais, van as augas das calles, van un montón de augas. Entón é o menos lesivo. Quere dicir que vamos a pagar un euro ao mes, que senón o Concello de Ourense reclamaría uns 5 euros ao mes. Entón vostede vota en contra, non firmamos o convenio, e dentro de uns meses espétanos a que temos que pagar iso. E imos a outra negociación. Entonces, ao mellor, en vez dos 5, pagamos 3. Entonces, quen gañou aquí? Gañou o seu discurso aquí, de política. Ese é. E don Chelo, vou dicir unha cousa. Cando fale con propiedade. E voulle matizar algo. O señor Padrón non estaba en contra do cuartel da Guardia Civil, como dixo vostede, que por eso tuveron que chamar a vostede. Estaba en contra de que o Concello de Barbadás lle supuxera un custe pagar o cuartel. Vale? A ver se queda claro dunha vez, e non me volve a repetir o mismo. Mentras o Concello de Barbadás non tuvera que pagar nada, que puxeran o que quixeran. E logo, o de cousas, mire, diga a que cousas. E deixe de sembrar sempre tantas dudas, e diga a que cousas, digas aquí para poderlle repartir. Moitas gracias. Efectivamente. Queda vostede un minuto Vale, ou algo. vale, efectivamente. Isto non só che molesta a ti, porque cando dice ou a outras cosas, señora Chelo, vostede está sempre enfangando non só aquí, sino na rúa tamén. Poñendo en dúbida a honorabilidade das persoas. E eu teño un aprecio personal tremendo. Pero isto non pode ser continuamente poñendo en dúbida cual é a honorabilidade das persoas, que o que fan na súa vida pública ou na súa vida privada. Non pode vostede como representante pública deixar botando encima da mesa como a outras cousas. Eu de verdad debería pedirlle disculpas a Ramón por esa cuestión. Ben, matizando xa, sin entrar en eses temas, como ben dixo Ramón, o menos lesivo foi isto. E eu teño as cifras aquí de diante. Se non chegamos a negociar a señora Victoria, este servidor e os técnicos desta casa, houberamos tido que pagar o equivalente a unha poboación de 50.000 persoas. E agora estamos pagando xusto polo consumo que hai nas augas de tratamento. Así que, señor Sarín e señora Chelo, sí que o señor Ramón está evitando que se lle suban os impostos a xente. Moitas grazas, don Daniel. Don Serafín, ten 3 minutos. Sí, bueno, a ver, se son capaz de... Bueno, por comezar polo Partido Galego, fala do discurso político. Bueno, claro, a ver, eu aquí veño a facer política, non sei, vostedes non sei a que ven. Igual ven a facer outro, non sei. Eu veño aquí a facer política. E entón o meu discurso ten que ter un contido político. O seu non sei o que ten que ter. É dicir, cada un dedica só que se dedica na vida. Eu aquí veño a facer política, vale? E págannos, creo que para eso. Vostede non sei. Despois de que, bueno, que é o convenio menos lesivo. Eu xa expliquei as subas que, aprobando esta modificación de ordenanza, van ter lugar nas carteiras das veciñas e veciños de Barbadás. Que podía ser máis, que podía ser menos. Eu dei unha alternativa política que era facer esa auditoría para saber se efectivamente vale, perfectamente, vale, e estamos facéndolo
con ollos pechos do que di o documento de Ibiacua e o documento do Concello de Ourense. Despois fala de que si, bueno, vamos a ver, aquí vostede, se lle permito que se permite, fala hasta por dentro dos seus tempos, por fora dos tempos, ten intervencións por fora de regulamentos, normas e criterios, é dicir, porque lle permiten o que lle permiten. Porque o señor alcalde lle permite o que lle permite, porque lle interesa políticamente. E mire, a ver, que si nós gobernamos gracias a vostede, de que si eu me tiña que tirar polos pelos e vostede non, mire, vamos a ver, eu, afortunadamente, comín e bebín antes de ter unha dedicación exclusiva neste Concello e despois. E espero seguir facendo e mentes teña as mãos sanas. Vale, así que non lle teño que agradecer a vostede nada nese criterio. Nada máis, gracias. Moitas grazas, don Serafín. Doña Chelo, ten 3 minutiños. Señor Padrón, ya tiene defensor público, ¿eh? Mire, usted sí que tenía que pedirle perdón al señor Sarín por lo que acaba de decir ahora en la última intervención. Eso es lo que tenía que pedirle usted perdón, ¿vale? Por lo que acaba de decir. Él no tenía que tirarse de los pelos, ¿vale? Es una vergüenza lo que acaba de decir usted. Vale, pero bueno, ya veo que tiene aquí. Y la honorabilidad, señor Rey, se demuestra en todos los ámbitos de la vida. Y se lo voy a decir claramente, siendo político y siendo persona en la calle. Honorabilidad, que usted no la tiene. Y lo digo con todas las palabras. Doña Chelo, está faltando respeto. No. Rectifique ou non sei se se pode suprimir da acta estas palabras. Bueno, é unha Doña Chelo, está faltando... ¿Quiere que le diga el porqué que aquí reflejado? Doña Chelo, está faltando respeto. Mire, non misture a vida... Doña Chelo, queda advertida, ten a primeira advertencia. No. A primeira advertencia, retire ese tono. El tono ¿por qué tengo que retirar el tono si aquí el Evidentemente o tono non, pero a palabra sí. Estalle faltando o respeto no e pondo en dúbida a honorabilidade dun compañeiro. Me da igual. No lo voy a retirar, ya está. Sigo con mi intervención. Cuando votemos... Ya me salgo, cuando sea la votación vuelvo a entrar. É a primeira vez, doña Chelo, ainda está en tempo, para o tempo. É a primeira vez que ocorre isto neste Concello. Esa é a política. No me quite la palabra. Non lle estou quitando a palabra porque vai a proseguir despois. É a primeira vez que ocorre isto nun pleno dirixido por min. É unha vergoña a actitude que está vostede tendo de irrespetuoso respeto aos seus compañeiros de corporación. Porque ninguén nunca lle faltou a vostede o respeto. Señor Sarín, doña Chelo, pode seguir ca intervención ou non. Quédalle un minuto e medio. Puede quitar la palabra, señor ten alcalde. un minuto. Podo advertila. Siga, doña Chelo. Non lle estou quitando a palabra, estou lle dicindo que prosiga. Estoy dicindo unha matización. Doña Chelo, siga. Siga vostede. Porque yo también estoy defendiendo a un compañero, al señor Sarín. Siga vostede. Y a mí, personalmente, vale, como portavoz del Partido Popular, también se me ha faltado al respeto. Chelo, y usted no ha dicho nada, mi honorabilidad, Está contando o tempo. Entonces, a ver, continúo con lo que nos lleva a esto, pero aquí hay que mirar todos por el mismo rasero, señor alcalde, y usted no lo hace, y bien lo sabe. Vamos a ver, el primer tramo tiene un 20% de subida, el segundo tramo tiene un 30% de subida y el tercer tramo tiene un 45% de subida. El señor Padrón bien decía antes que gracias a él ¿lo qué? Si nos están subiendo los tramos. A ver, esto es una vergüenza, ¿vale? Lo que estamos oyendo hoy aquí. Y a ver, parece que lo único que se busca con esta ordenanza es recaudar más para tapar agujeros, no mejorar el servicio. Y eso es algo que no podemos permitir. El dinero de los vecinos no está para cubrir errores de gestión, sino para garantizar servicios eficientes y de calidad. También quiero recordar que este pleno no puede delegar lo que corresponde, facultar al alcalde para firmar convenios de esta envergadura. Sin la aprobación del pleno es un abuso, un intento de saltarse los controles democráticos. Por tanto, señor alcalde, lo decimos alto y claro, no vamos a aprobar esta ordenanza porque es injusta y si ustedes la aprueban igualmente tendrán que asumir las consecuencias políticas. Defenderemos siempre la transparencia, la legalidad y el bolsillo de nuestros vecinos. Remate, doña Chelo, que va en 4 minutos. Cuando nos votaron, que fiscalicemos, que controlemos y que no dejemos pasar los abusos. Y es exactamente lo que estamos haciendo hoy. Gracias. Gracias a vostede por ser tan comprensiva. Dona Victoria, ten un minuto.
Un minuto non, que estou... No, é a segunda. Ah, sí, perdón, é a segunda, sí. Sí, é a segunda. É a segunda, sí. Bueno, pois decirlle a señora Consuelo Bispo que, por favor, deixe de manipular a información. O que se di aquí é certo. E aquí ven un convenio, veñen 3 puntos nos que se fala do convenio, nos que se fala da modificación da taxa. Bueno, pois entonces dígolle, 900.000 euros que reclamaba Ourense, 900.000, conseguimos baixar a 310.000. Eso é a realidade dos feitos. Entonces, en vez de subir 2,5, habería que subir 10 euros. É por o mantemento do servicio, da estabilidade do servicio. Vostede que traballa donde traballa ten que saber que ten que haber unha estabilidade dos servicios. Os servicios teñen que ser estables. Non poden ser deficitarios, e menos os servicios públicos. Hai 6.000 viviendas afectadas e solo o 90%, xa lle dixen antes, 5.000 van a haber incrementado o valor en 2,5 euros. Dona Victoria, ten que rematar. Mire, eu voulles brindar a alternativa, eu voulles explicar cal era a alternativa que había a esta situación. Ir ao xulgado, é dicir, que nos demandara o Concello de Ourense, e que nos demandara os datos que considerase oportuno o Concello de Ourense. É dicir, tería que probablemente demandarnos, iría cas súas argumentacións, que podían ser precisamente o contemplar non só o consumo de auga, sino tamén os correspondentes vertidos de pluviais. Por exemplo, esa sería unha das alternativas. Mire, os incrementos que se levan a cabo neste Concello desde que nos gobernamos foron sempre exclusivamente a efectos de poder sustentar os servicios, de soportar os servicios. Pero dígolles máis, e vou non ler, xa o lín en algunha ocasión, pero vostede non acaba de entender. A postura da Dona Serafín podo comprendela, está máis ou menos razonada, pero a súa, desde logo que non. Mire, cando se fala de tributos falamos dunha realidade patente, e como dicía algún compañeiro, dato mata relato, o imposto de circulación de vehículos en este Concello é de 35 euros para un vehículo normal. No noso entorno é moi superior. É un aforro que supón eso para os veciños. O IBI deste Concello ten o tipo impositivo do 0,40. E vou non repetir hoxe 2 veces. 0,40. Concellos do tamaño, das dimensións e da importancia menor que o noso, pero en algúns casos, pero semellantes, teñen tipo impositivo Allariz 0,60, é dicir, un 50% máis que o de Barbadás. Verín o 0,55, Carballiño 0,54, Ribadavia o 0,55,6, Xinzo 0,59, prácticamente o 50% máis que a nós. O Barco 0,619, máis do 50% de tipo impositivo que o de Barbadás. San Cibrao 0,47, tendo polígonos industriais que cotizan e que pagan. Amoeiro 0,50, Celanova 0,60, Pereiro de Aguiar, aquí o Carón, un 50% máis de tipo impositivo de IBI, tamén o 0,60, Barbadás, reitero, 0,40, e Ourense 0,45. Dígame vostede, doña Chelo, onde está o sableo aos veciños e veciñas de Barbadás. Dígame vostede, cando reciben e teñen unha carta de servizos francamente boa, non vou dicir encomiable, nin maravillosa, porque eu tamén sei o que hai, unha carta de servizos boa, que moitos concellos que tributan os seus veciños a este tipo impositivo no IBI xa quixeran. Por exemplo, sin ir máis lonxe, San Cibrao non ten casa de cultura. Sin ir máis lonxe. Non sei. Ademais, con actividades gratuitas. San Cibrao non ten casa de cultura. Non ten casa de cultura. E mire, fala o señor Sarín de facer política. Fala, vamos a ver, o señor Ramón fixo política cando permitiu que vostede e máis nós estivéramos no goberno. Eso é facer política tamén, que vos saiba. E falou dos tempos tamén. Digo eu, vostede nunha das intervencións superou en 30 segundos o tempo. E con creces. Mire, vostede, doña Chelo, critica que non teña capacidade de negociación. Pois ben, capacidade de negociación hai con aqueles grupos políticos que teñen ansias e se preocupan por negociar, que teñen espírito negociador. O seu é un espírito de imposición. De negociación, nada, de imposición. É o seu. Mire, volvo a repetir, os tributos son os máis baixos que nos permite a legislación. Si eso é hablar aos veciños e veciñas de Barbadás, que baje Dios e lo vea. Reitero o que teño dito noutras ocasións. Os servizos hainos que pagar. E repito que dixen, cando se sube
unha taxa neste Concello é porque é imprescindible sufragala para que o servizo se siga prestando. Os servizos sufren incremento dos custes. Sufren incremento dos custes. Os incrementos salariais repercuten nun servizo. Os incrementos dos combustibles e da enerxía repercuten no servizo. O incremento da luz, ou non, repercute no servizo, repercute no custe. E como o pretendemos pagar desde o Concello de Barbadás sin aplicar ningún tipo de suba? Ahora xa falo a nivel xeral, xa non falo desto. E reitero a palabra que dixo, a frase que dixo don Ramón Lloves outro día. El PP no tiene una fábrica de dinero. Pois ben, o Concello de Barbadás aínda ten menos. Aínda ten menos. Non, esa frase valle quedar. Esa frase valle quedar. O Concello de Barbadás aínda ten menos, porque o goberno da Xunta está no PP e pode se endebedar prácticamente canto quere. Pero digo máis, e agora xa non falo do goberno da Xunta, sino que falo a nivel xeral tamén. Mire, vostede, doña Chelo, analizou a asfixia financiera que sufren os concellos por culpa de certas políticas. Analizouno, o SAF, analizouno, medio millón de euros que paga o Concello de Barbadás. Doña Chelo, non me veña con demagoxia que é falsa. E mire, vou informar de unha cuestión máis. Vostede non sei se sabe que hai unha campaña das persoas afectadas por discapacidade intelectual. Chegoume a min antes de onte, hoxe venres, o luns, esa campaña, de colectivos de persoas con discapacidade intelectual que están sendo sableados, e digo así, sableados pola Xunta de Galicia. E menciono isto porque no noso Concello hai un colectivo que traballa nese ámbito e a Xunta de Galicia tenos afogados. Tenos afogados. E esa é a política que se está levando a cabo desde certos ámbitos. Entón, hai 10.000 persoas en Galicia que teñen esa problemática. Bueno, pois a súa financiación está moi en precario, doña Chelo. Moi en precario. Non sei se vostede o sabía. Vostedes, e voulle por outro exemplo máis, de notas que vou tomando, que vou lendo, mire, saben vostedes, bueno, vostedes seguro que o saben, o señor Serafín non sei se o sabe, pero informo porque probablemente tamén. Pero os papás e as mamás non o saben, e a cidadanía en xeral non o sabe. A Xunta de Galicia adícase a financiar empresas privadas ou actividades privadas, como pode ser, por exemplo, as escolas infantís privadas. O financiamento que aporta a Xunta de Galicia ás escolas infantís privadas quintuplica a aportación que fai a Xunta de Galicia ás escolas infantís públicas, como pode ser, por exemplo, a de Barbadás. Eso sí que é afogar aos veciños e veciñas e non sair con noticias de rebajamos el IBI a non sei que, aportamos 100 euros de ayuda a non sei cuánto. Mire, non. Esas axudas que van lineais para todo o mundo non distinguen entre persoas máis favorecidas e menos desfavorecidas. Non vou a dicir máis porque creo que queda bastante ben explicado todo isto. Votos... Non entran eles para votar. Fago un receso de 1 minuto. Xa está. E tamén quero engadir unha cuestión. Creo que don Ramón lle faltou ao respeto, á honorabilidade a don Serafín desde o momento que só dixo que se tiraría dos pelos. Eu creo que eso non é ningún insulto, é unha frase coloquial, non sei onde doña Chelo atopa o insulto, a falta de respeto ou a falta de honorabilidade a alguén. Pero bueno, é o seu concepto. Votos a favor. Abstencións? En contra? Ben, pois creo que con isto rematamos. Solo unha cuestión, quero que quede todo en acta, por favor. Non queda en acta porque non se vai borrar nada. Vale, perfecto, Non se pode gracias. borrar que é unha videograbación. É unha videoacta. Gracias, Ramón. Como? La bandera non xa me deixan. O da bandera.